empezar esta sesión extraordinaria co primeiro punto da orde do día, que é a toma de posesión da concelleira María Chao Martínez. Doulle a palabra para que proceda a facer a promesa ou xuramento do cargo. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello das Pontes de García Rodríguez e cumplir tamén co Estatuto de Autonomía de Galicia. Prometo, por imperativo legal, lealdade ao xefe do Estado e respetar e facer respetar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, pois, feito o trámite, darlle a benvida á nova concelleira, desexar que sexa un paso por este concello productivo e, sobre todo, pois, bueno, agradable para todos e conseguir entre todos pois boas cousas para as Pontes e para todos os veciños das Pontes. Así que, repito, en nome do Grupo de Goberno, benvida a este pleno. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é resolver as alegacións que se presentaron durante o período de información pública do convenio urbanístico asinado en data 19 de 5 de 2016 coa empresa Endesa Generación S.A. de cesión de diversos terreos. Hai unha proposta de acordo, como digo, que se trae a este pleno e que vou a proceder a ler nos seus apartados máis importantes. Di así: proposta de acordo relativa ás alegacións que se presentaron durante o período de información pública do convenio urbanístico con Endesa de cesións de terreos situados na zona da mina en Vilavella, Espiñaredo, Canlecatro, etc. Vou a ler os antecedentes, sobre todo porque se trata dun asunto moi importante, de moitísimo calado para as Pontes, tanto para o seu presente como para o seu futuro, e para situarnos un pouco todos en datas e en todos os antecedentes que obran respecto deste convenio. En data 19 de 5 de 2015, asinas o texto do convenio que aprobou Endesa Generación entre o Concello das Pontes e os apoderados de empresa para a súa asinatura. Neste senso, aportas a certificación de data 30 de 4 de 2015 que emitiu o secretario do Consello de Administración de Endesa Generación, Santiago Fernández Aguiluz, en relación ao acordo que adoptou o Consello de Administración da Sociedade en data 30 de 4 de 2015. Neste acordo, facultas a don Miguel Temburí Molina e a Juan Carlos Alonso Encinas para formalizar en nome de representación de Endesa co Concello das Pontes un convenio polo que, tras a finalización da execución do proxecto de restauración de espacio mineiro, comprométese a cesión do pleno dominio ou de uso de determinados espazos que poden ser actualmente desafectados polas labores mineiras ou quedaron sin utilidade que anteriormente tiveron para as actividades de Endesa, a fin de seguir contribuindo ao desenvolvemento socioeconómico do Concello. O apoderamento confírese en termos tan amplos e suficientes como en dereito se requiran e fosen necesarios, quedando os apoderados autorizados para formalizar cantos contratos e documentos públicos e privados sexan necesarios para o fin expresado, baixo os demais termos e condicións que estimen máis convintes para a sociedade, quedando igualmente os apoderados facultados para efectuar cantas declaracións, comunicacións e notificacións fosen precisas ante calquer persoa física ou xurídica, públicas ou privadas en relación co convenio, así como para levar a cabo calquer outro acto que poida ser necesario para a súa máis amplia execución, incluindo cantas modificacións, enmendas e ratificacións consideren necesarias ou convintes, otorgándose este apoderamento no sentido máis amplio que en dereito se requira. O texto do convenio aprobouse inicialmente en sesión plenaria de data 9 de 9 de 2015. O convenio someteuse a información pública durante 20 días hábiles mediante anuncio publicado no Diario Oficial de Galicia co número 197. O anuncio de información pública tamén se inseriu no Diario de Ferrol de data 22 de 9 de 2015. O período de información pública rematou o día 9 de 11 de 2015 e durante este período presentáronse as seguintes alegacións. O día 19 de 10 de 2015 e coa referencia número 6384 presenta unha alegación a Quilino Meizoso Carballo na súa condición de presidente da Asociación Amigos de As Pontes. O día 3 de 11 de 2015, coa referencia 6724, presenta unha alegación Manuel Tojeiro en representación da Asociación de Afectados pola Lei de Expropiación.
O día 4 de 11 de 2015, coa referencia 6732, presenta unha alegación doña María del Carmen Freire Cortiñas. O día 4 de 11 de 2015, con referencia 6737, presenta unha alegación doña Silvia María Pardo Galdo, en representación do Grupo Político Municipal do BNG Asambleas Abertas. O día 6 de 11 de 2015, coa referencia 6803, presenta unha alegación doña Dorinda Sara Otero Rei. O día 6 de 11 de 2015, coa referencia 6813, presenta unha alegación o señor Manuel Escourido Calvo en representación do Grupo Mixto Municipal do PP. O día 6 de 11 de 2015, coa referencia 6817, presenta unha alegación don Eduardo Silva Rodríguez. O 6 de 11 de 2015, con referencia 6819, presenta unha alegación a Amador Formoso Fernández na súa condición de herdeiro de Manuela María Antonia Candelaria Laudelina Fernández Blanco. O día 6 de 11 de 2015, coa referencia 6820, presenta unha alegación a Amador Formoso Fernández na súa condición de herdeiro de José María Formoso Chao e de doña Francisca Antón Cabarcos. O día 7 do 11 do 15, coa referencia 6837, presenta unha alegación o señor Antonio Lorenzo Cabarcos na súa condición de herdeiro da familia Lorenzo e familia Cabarcos. O día 9 do 11 do 2015, coa referencia 6853, presenta unha alegación doña Trinidad Fernández Rivera, María del Carmen Fernández Rivera e Iván Pablo Fernández Rivera na súa condición de herdeiros de Trinidad do Pico Bamonde. O día 9 do 11 do 15, con referencia 6868, presenta unha alegación don Manuel Cortiñas Romero na súa condición de herdeiro de José Cortiñas Fernández. E fora de prazo, presentouse a seguinte alegación. Día 11 do 11 do 15, coa referencia 6910, don José López Fernández na súa condición de herdeiro de Domingo López Bouza. O día 25 do 2, a resolución 385, dase traslado a Endesa Generación das alegacións que se presentaron no rexistro de entrada deste Concello das Pontes durante o período de información pública do convenio. En data 31 de 5 de 2016, coa referencia 3362, recíbese no Concello a contestación ao escrito de data 25 de 2 de 2016. O arquitecto Edmundo González Truque emite informe o día 29 de 9 de 2016 respecto da documentación técnica corrixida que elaborou a empresa Eptisa. No informe conclúese que o obxecto do presente informe será a comprobación da adecuación do deslinde de dominio público hidráulico, a súa adecuación aos terreos obxecto do convenio de cesión e a conformidade do documento de identificación e cuantificación dos mesmos á normativa urbanística vixente. Di que non será obxecto deste informe a comprobación do importe do valor cuantificado, senón do procedemento empregado, e di que non se atopan inconvintes urbanísticos ao respecto. O día 7 do 10 de 2016, a empresa Eptisa presenta a documentación técnica corrixida no rexistro do Concello. En data 24 do 10 de 2016, emite informe xurídico ás alegacións presentadas durante o período de información pública á secretaria municipal. Respecto dos fundamentos legais, decir que o artigo 168 da Lei 2 de 2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia contén o procedemento de aprobación dos convenios urbanísticos. Nos seus apartados 3 e 4 establece o seguinte. Previa información pública, o órgano que negociase o convenio haberá de elaborar, á vista das alegacións, unha proposta de texto definitiva do convenio da cal darase vista á persoa ou persoas que negociasen e suscrito o texto inicial para a súa aceptación, reparos ou, no seu caso, renuncia. O texto definitivo dos convenios haberá de ser ratificado polo órgano competente, debendo asinarse dentro dos 15 días seguintes a notificación da aprobación do texto definitivo pola persoa ou persoas interesadas, privadas ou públicas. Transcurrido este plazo, sin que o convenio fora asinado, quedará sin efecto. O artigo 86.3 da Lei 3092 do 26 de novembro do réxime xurídico das administracións públicas e do procedemento administrativo común aplicable en virtude da disposición transitoria terceira da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedemento administrativo común das administracións públicas relativo aos procedementos iniciados antes da entrada en vigor da Lei o día 2 de 10 de 2016 dispón que a comparecencia no trámite de información pública non outorga por sí mesma
a condición de interesado. Non entanto, quen presenta alegacións ou observacións neste trámite teñen dereito a obter da Administración unha resposta razoada que poderá ser común para todas aquelas alegacións que susciten cuestións sustancialmente iguais. A vista de todos estes antecedentes de feito e de dereitos citados, propoñemos ao Pleno acadar o seguinte acordo. Respecto da alegación de Aquilino Meizoso Carballo na súa condición de presidente da Asociación de Amigos de As Pontes, primeiro, admitir a trámite a alegación en virtude do artigo 5F do Real Decreto Legislativo 7/2015 do 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Solo e Rehabilitación Urbana. E segundo, resolver o seguinte respecto de cada alegación. Primeira, deberían manterse ou garantirse sin coste para o Concello as infraestructuras actuais de suministración de auga e enerxía, así como o saneamento das naves industriais de Portarroibo e oficinas do Tesouro, cando menos nas condicións nas que actualmente os servicios se prestan. A empresa Endesa, no seu escrito de data 31 de 5 de 2016, indica respecto destes terreos que os terreos e edificios do Tesouro contan con instalacións de alimentación eléctrica, auga potable e saneamento non conectadas a redes públicas que quedaron en desuso fai algún tempo. Como se recolle no convenio asinado en maio de 2015, Endesa entregará os terreos e edificios do Tesouro no estado actual no que se atopan, sendo de conta do Concello a conexión daquelas instalacións coas redes públicas se isto fose de interés en algún momento para o Concello. Por iso, desestímase esta alegación ao ter sido estes os termos da aceptación dos terreos. Segunda alegación. Debe de incorporarse o acordo de edificación do antigo Hospitalillo e o terreno anexo con destino á Fundación Social das Pontes, edificación e terreo que non figuran entre as referencias catastrais aportadas do solo cedido. Nesta alegación exíxese a incorporación de novos bens. Sen embargo, na alegación non se indica nin a finalidade a que se propón destinar o Hospitalillo e o terreno anexo, sen que exista na actualidade ningunha fundación social constituída no Concello das Pontes. A alegación tampouco reflicte nin a valoración de futuros custes de mantemento nin a súa clasificación e cualificación urbanística. Así, en escrito da empresa Endesa Generación respecto da cesión gratuita do Hospitalillo xunto cos demais bens, afírmase que o edificio está actualmente ocupado e en uso para fins de Endesa, polo que non é posible acceder á súa petición. Polo tanto, desestímase a alegación e se lle informa ao alegante de que a corporación xa está a negociar coa propiedade a adquisición do Hospitalillo e o seu terreno anexo co fin de destinalo a xeriátrico, previa a realización, lóxicamente, da tramitación administrativa oportuna. A terceira alegación respecto de que non se pode admitir a cesión do túnel da Canle 4 sen un seguro de responsabilidade estrutural. A cesión do túnel da Canle 4 prodúcese a consecuencia da cesión do solo. Así o dispón o artigo 350 do Código Civil, 12.2 do Real Decreto Legislativo 7/2015 do 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Solo e Rehabilitación Urbana, os artigos 13, 42.7 e 14 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia. Desta normativa citada despréndese que se unha norma especial, neste caso o planeamento municipal, non establece outra cousa, a cesión do solo conleva a do subsolo, tendo presente que no seu uso existen limitacións e servidumes que impón a protección de dominio público e que deriva da normativa sectorial. A zona da Canle 4 está destinada a zonas verdes e equipamentos, é dicir, a zonas destinadas a uso público e de dominio público, co que o subsolo tería tamén esta consideración. A isto engádese que as normas subsidiarias vixentes no Concello das Pontes non contemplan o uso distinto e diferenciado do subsolo ao previsto para o solo, co que, en base a isto, proponse tamén a desestimación da alegación neste punto. En canto á exixencia Endesa dun seguro de responsabilidade estrutural, a empresa di no seu escrito de aclaracións de data 31 de 5 de 2016
que todos os bens están actualmente asegurados polas pólizas de seguro definidas na política de riscos corporativos de Endesa e que estarán vixentes ata a cesión ao Concello. Polo tanto, a alegación desestímase respecto da non cesión do túnel da Canle 4, ratificando a utilidade pública na adquisición por parte do Concello tanto do solo como do subsolo desa zona e respecto do mantemento por parte desa generación dun seguro de responsabilidade estrutural, por canto a empresa xa dispón del, non sendo exixible legalmente que ese custe sexa asumido pola cedente unha vez se efectúe a cesión. Cuarta alegación. A valoración dos bens presentada adoece dos seguintes erros manifestos. A. Valóranse como cedidos ao Concello no convenio inicialmente aprobado bens escriturados e inventariados no inventario do Concello das Pontes de 1994, como é o terreo da piscina municipal e o parque de Lesnevén. B. Valóranse como cedidos ao Concello solares de particulares e fai mención a unha referencia catastral. C. Valóranse a urbanización e a xardinamento na Canle 4, cando a totalidade da mesma foi realizada con fondos municipais. E D. Valórase a urbanización e o solo do Poboado das Veigas, cando con arreglo ao artigo 13 do Real Decreto 1372/86 de 13 de xuño, a súa afectación permanente durante máis de 50 anos con equipamentos municipais funcionando na área fai que teñan xa o carácter de públicos. Esta alegación desestímase tamén por canto xa se corrixiron os erros que se contiñan na documentación aportada no primeiro momento por Etisa, tal como se desprende do informe do arquitecto Edmundo González Truque de data 29 de 9 de 2016. A isto engádese que en escrito de Endesa de data 31 de 5 de 2016 a empresa comprométese, se fose necesario para formalizar as cesións, a elaboración de documentación gráfica a escala maior, a realizar os levantamentos topográficos e medicións necesarias para o efecto. A empresa afirma, ademais, que na cesión non se incluirán terreos ou parcelas que anteriormente xa tiveran sido cedidas ao Concello ou fosen estas propiedades de terceiros. Elo é, sen prexuízo de que Endesa acepte agora documentar en escritura pública a cesión de algunha desas parcelas realizadas anteriormente por consentimento tácito ou por documento privado, como é o caso dos terreos da piscina municipal. Non queremos deixar, por outra parte, de expresarlles que Endesa, a petición do Concello das Pontes, acepta a formalización anticipada das anteriores cesións previstas no convenio, aínda antes de que o Concello tivera outorgado as licencias de parcelamento do Poboado das Veigas. En canto ao que o alegante manifesta no apartado D, desestímase tamén por carácter de fundamento legal en base as seguintes consideracións xurídicas que se conteñen no informe de Secretaría de data do 24 de 10 do 2016. Así, debe terse presente que no capítulo 2 do Código Civil relativo á prescripción de dominio e demais dereitos reais, no artigo 1940, dice que para a prescripción ordinaria do dominio e demais dereitos reais necesítase posuir as cousas con boa fe e xusto título polo tempo determinado na lei. Ademais, o artigo 1941 require para que se poda aplicar tanto o Instituto da Prescripción Ordinaria como da Extraordinaria que a posesión ha de ser en concepto de dono pública, pacífica e non interrumpida. O Poboado das Veigas atópase escriturado a favor da empresa Endesa Generación S.A. en virtude de escritura pública outorgada ante o notario Santiago Rubio Liniers o día 30 do 12 do 99, con número 3478 do seu protocolo. A escritura atópase inscrita no rexistro da propiedade. O artigo 1949 do Código Civil determina que contra un título inscrito no rexistro da propiedade non terá lugar a prescripción ordinaria do dominio ou dereitos reais en prexuízo de terceiro, senón en virtude doutro título igualmente inscrito, debendo empezar a correr o tempo desde a inscripción do segundo. É obvio, polo tanto, que a prescripción ordinaria non se produciu por dúas razóns. A primeira,
por existir un título inscrito a favor de Endesa sen que nesta Secretaría nin no inventario de bens da corporación non actualizado conste título algún a favor do Concello respecto dos bens que se ceden no poboado das Veigas. E a segunda razón é porque, tal e como se vai a expoñer para a prescripción extraordinaria, tampouco existe posesión en concepto de dono. O artigo 1959 do Código Civil, referíndose á prescripción extraordinaria, di que prescríbese o dominio e demais dereitos reais sobre os bens inmobles polo a súa posesión non interrumpida durante 30 anos, sin necesidade de título nin de boa fe e sen distinción entre presentes e ausentes. Nesta materia, a xurisprudencia da Sala Primeira do Civil do Tribunal Supremo en varias sentencias di que esta sala ten establecido que a adquisición de bens para o dominio público pode operarse polos medios ou modos de dereito administrativo e tamén de dereito privado, entre eles a prescripción adquisitiva ou usucapación. A sentenza da mesma Sala do Tribunal Supremo di a elo refírense o artigo 8, 4C, 9, 1, 10D e 14.1 do vixente Regulamento de Bens aprobados por Real Decreto 1372 do 86 do 13 de xuño, que expresamente refírese á capacidade das entidades locais para adquirir bens e dereitos por prescripción de acordo ás leis comuns. A mesma sentenza analiza os requisitos que deben concorrer para que se entenda producida a prescripción extraordinaria. En canto á posesión en concepto de dono, di que a xurisprudencia da Sala Primeira do Tribunal Superior exixe a súa concorrencia, aínda tratándose da prescripción extraordinaria, sinalando xa a sentenza do 30 de marzo do 74, se ben o artigo 1959 do Código Civil parece indicar que para que se produza a prescripción extraordinaria do dominio dos inmobles basta a posesión deles por prazo ininterrumpido de 30 anos. O certo é que este precepto non pode entenderse desconectado dos demais que regulan a prescripción con carácter xeral, entre os que figura o artigo 1941 do Código Civil, que precisamente determina que a posesión hábil para a prescripción ha de ser en concepto de dono, establecendo o artigo 447 do propio Código que solamente a posesión que se adquire en concepto de dono pode servir para obter o dominio. Polo que se refire ao alcance deste concepto e á doutrina desta sala, a primeira, que só a posesión que se adquire e goza en concepto de dono pode servir de título para adquirir o dominio. E tan terminantes son estes preceptos que o Tribunal Superior, ao aplicalos, declarou que tanto a prescripción ordinaria como extraordinaria non poden ter lugar en armonía co artigo 1941 do Código Civil sen a base dunha posesión continuada durante o tempo necesario para prescribir en concepto de dono. Que a posesión en concepto de dono como requisito esencial básico tanto da ocupación ordinaria como da extraordinaria non é un concepto puramente subxetivo ou intencional, xa que o posuidor, pola mera tenencia ou título persoal, recoñecendo o dominio noutra persona, non pode adquirir por prescripción e, finalmente, para que poda orixinarse a prescripción adquisitiva, requírese non só o transcurso dos 30 anos sin interrupción na posesión, senón que esta posesión non sexa simple tenencia material ou posesión natural, senón que sexa a civil, é dicir, a tenza unida á intención de haber a cousa como súa en concepto de dono. Así mesmo, a sentenza do Tribunal Supremo do 3 de xuño do 93 reitera que a posesión en concepto de dono basearase en actos inequívocos, que a clara manifestación externa no tráfico sen que baste a mera tenencia material, senón que a ela engadirase a intención de haber a cousa como súa, e conclúa a sentenza do Tribunal Supremo do 18 de outubro de 94 que non é suficiente a intención para posuir en concepto de dono, senón que se require un elemento casual ou precedente obxectivo que revele que o posuidor non é mero detentador. Despréndese, pois, de todo isto que a posesión en concepto de dono susténtase na manifestación externa e obxectiva da intención de haber a cousa posuída como propia mediante actos inequívocos, claros e certos para o tráfico xurídico.
Respecto do carácter pacífico da posesión, a mesma sentenza, baseándose nas sentenzas da Sala Primeira do Tribunal Supremo do 6 do 3 do 97 e do 30 do 9 do 2004, di que a ocupación polo poder público dun ben inmoble que permanece en posesión do seu dono sen seguir os trámites que exixe a normativa sobre expropiación forzosa comporta unha vulneración da garantía indemnizatoria que a Constitución recoñece en favor da propiedade como dereito fundamental e coloca a Administración no terreo das chamadas vías de feito, que se producen, entre outros supostos, cando a Administración actúa totalmente á marxe do procedemento establecido. Cando estas circunstancias ocorren, resulta imposible admitir que a posesión así adquirida poda considerarse pacífica no sentido do artigo 1959 do Código Civil. Así, a sentenza do Tribunal Supremo do 24 do 11 do 94 afirma que a afectación a un uso público non implica que o viario teña a consideración de vía pública, senón que para elo é necesario que saia previamente do patrimonio privado para integrarse no patrimonio público. A vista de toda esta xurisprudencia, debe concluírse a imposibilidade de considerar como producida a prescrición extraordinaria dos viarios e equipamentos do poboado das Veigas ao non concorrer os requisitos exixidos no Código Civil, en particular no que se refire á adquisición en concepto de dono, se temos en conta os seguintes feitos. Primeiro, que é público e notorio que o poboado das Veigas pertence á Endesa Generación S.A., que o mantemento, limpeza e conservación dos viarios e dos servicios é realizado por Endesa Generación S.A., que o Concello das Pontes non percibe ningún tipo de ingreso en concepto de explotación ou uso do dominio público en relación a quioscos situados nas rúas do poboado ou por accesos a garaxes a través da beira rúa. No convenio do ano 2008 recoñécese implícitamente a titularidade de rúas e viarios por parte de Endesa Generación S.A. A prestación do servicio de depuración de augas é realizada por Endesa Generación. O custo do mantemento do alumeado do poboado é sufragado por Endesa Generación. Alegación quinta respecto de que da legalidade da cesión das rúas e espazos de uso público e infraestructuras do poboado das Veigas cando os mesmos levan máis de 50 anos afectados por ese uso público e tamén respecto de que a incursión na valoración de bens que, aínda que formalmente son propiedade de Endesa, están afectados tamén polo uso público de maneira reversible dende hai máis de 20 anos, que son conservados e mantidos dende entón polo propio Concello e a súa prescripción administrativa atópase a punto de producirse, como é o caso da Praza de Lembranza, o Parque de Sá, Canle 4 e outros. Ben, esta alegación desestímase tamén por canto redunda no xa apuntado en relación ao apartado D da anterior alegación cuarta. A posesión que posibilita, en todo caso, a prescripción extraordinaria da propiedade debe ser a título de dono, é dicir, como propietario, excluíndose da prescripción calquer tipo de posesión de rango inferior á propiedade, como pode ser o de mero usuario, caso dos convenios relativos á Praza da Lembranza, ao Parque de Sá ou á Canle 4. O alegante, ademais, manifesta que atópase a punto de producirse, co que, en calquer caso, aínda non se tería producido. Alegación sexta, respecto de que non pode admitirse que dende o Concello se acepte realizar modificación algunha do poboado das Veigas de cara a facilitar a segregación das parcelas cando en dita zona está previsto nas vixentes normas subsidiarias o procedimento das formalizacións realizadas para elo. E di, ademais, que son unhas formalidades as que tiveron e que teñen que cinguirse os veciños da área colindante da Casilla, como na actualidade o fan os veciños das Pontes. Esta alegación desestímase tamén por canto as normas subsidiarias do Concello das Pontes non recollen as determinacións precisas para a xestión deste solo, de acordo co que exixe a normativa urbanística actual. Así, o artigo 53 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do solo de Galicia require para o solo urbano consolidado, entre outros aspectos, que se indique a cualificación dos terreos, os usos pormenorizados, a tipoloxía edificatoria e condicións de edificacións dentro da que se deben entender os retranqueos, a altura máxima, o índice de ocupación de parcela, a fronte mínima e a edificabilidade.
a delimitación dos espacios libres e zonas verdes indicando o seu carácter público ou privado, os emprazamentos destinados a dotacións, equipamentos e demais servizos de interés social, indicando tamén o seu carácter público ou privado e as condicións de edificación, espazos reservados para dotacións, equipamentos e demais servizos de interese social, sinalando o seu carácter público e privado e as condicións de edificación, garantindo a súa integración no entorno no que deban de ubicarse, o trazado e características da rede viaria pública con sinalización de aliñacións, ou as características e trazado das redes de abastecemento de auga, sumidoiros e enerxía eléctrica e outros servicios que, no seu caso, prevea o plan. En consecuencia, precísase que se concrete o réxime xurídico específico de aplicación nesta zona, máis aínda tendo en conta a súa extensión, por canto se trata dunha área que supera as 30 hectáreas de superficie e as circunstancias históricas do poboado. Ademais, debe terse en conta que esta é a solución pola que xa optou o Concello das Pontes para establecer a ordenación urbanística dunha única parcela no poboado para ser destinada á gardería. Así, mediante a orde da Consellería de Política Territorial, Obras e Vivenda da Xunta de Galicia do 21 de setembro de 2003, sobre a base dos mesmos principios inspiradores de mellorar e precisar as condicións de edificación no poboado das Veigas, aprobouse a modificación puntual das normas subsidiarias co obxecto de recualificar unha parcela de solo urbano no poboado de 425 metros cuadrados de superficie con destino a equipamento docente, a gardería, anexando a colindante de 1.260 metros cuadrados de superficie a que as normas subsidiarias recoñecían xa esta cualificación de equipamento. Todo iso co obxecto de ampliar a escola infantil municipal e establecer unha ordenanza específica que resolvera a carencia da excesivamente xenérica regulación existente nas normas vixentes. A alegación 7, respecto da facultade e o procedemento para exixirlle contribucións especiais aos propietarios do solo urbano, incluso con anticipo dunha anualidade de gasto previsto, e tamén da potestade municipal para obrigar os propietarios de solo edificado ou edificable a execución e financiamento de todo tipo de obras de infraestructura urbanística ao servicio do mesmo. Esta alegación desestímase tamén por canto, á vista da normativa na actualidade vixente, o Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, norma que derroga a Lei 39/1988 do 28 de decembro, reguladora das facendas locais, as contribucións especiais son tributos que o Concello pode acordar expresamente a súa imposición e que están destinados a que sexan os cidadáns beneficiarios polas obras os que o financien ata un máximo do 90% do seu orzamento. Neste caso concreto, é a empresa Endesa Generación a que vai executar íntegramente as obras de mellora de urbanización do poboado das Veigas con cargo ás súas contas, tal e como exixe o artigo 20b da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do solo de Galicia. As obras as recibirá o Concello unha vez que estean correctamente executadas e de acordo co procedemento que se describe na cláusula 6.3 do convenio. A alegación octava, respecto de que, en canto a que os terreos sobre os que se asenta o dito poboado foron expropiados a familias antiguas da nosa vila e que ditos terreos non se atopan desafectados da súa vinculación á explotación do lignito e algúns dos antigos propietarios aspiran lexitimamente á reversión. Esta alegación desestímase por canto a empresa, no seu escrito de data 31 de 5 de 2016, afirma que Endesa é lexítima propietaria por xustos e lexítimos títulos de todos os bens cuxa propiedade ou uso cederá ao Concello e estima que sobre ningún dos bens que cederá ao Concello existe dereito de reversión por antigos propietarios. Con respecto concreto ao poboado das Veigas, entenderemos que as condicións de venda das vivendas estableceránse conforme aos criterios establecidos na legislación sectorial e os da propiedade, do mesmo xeito que se fixo no resto dos poboados.
Así, Endesa, repito, no seu escrito do 31 de 5 de 2016, di que no momento do proceso no que estamos, aínda non se coñece se se van a poder vender as vivendas e en que condicións se faría a venda. Finalizado o proceso de cesión da urbanización e parcelación, se resultasen parcelas ou vivendas non vinculadas a cuestións laborais, examinarase que, en igualdade de condicións, se estableza algunha prioridade para determinados interesados, para a cal Endesa poñerá en coñecemento do Concello esta situación que poderá trasladar a información ás persoas ou colectivos que considere que puideran ter algún interese, aínda que sempre respectando a obriga de oferta pública. Alegación novena respecto de que na cláusula cuarta do convenio inicialmente aprobado parece tratarse dos restos arqueolóxicos almacenados por Endesa nas súas instalacións e que foron froito de achados nas distintas escavacións realizadas no ámbito da mina. Di que sobre esta cláusula hai que decir que, en primeiro lugar, haberá de inventariarse e definirse claramente o estatus legal de cada ben e diferenciar os que teñan titularidade exclusivamente de Endesa e os que son bens de dominio público con arreglo ao artigo 44 da Lei 1685 de Patrimonio Histórico Español, referente aos restos arqueolóxicos, para que deste modo se poida determinar a validez legal das condicións impostas e o réxime de uso que legalmente se poida convir. Esta alegación desestímase tamén por canto da comunicación da empresa que referíamos do 31 de 5 de 2016, xa que se deriva que os bens que se poñerán a disposición do Concello non forman parte do patrimonio histórico español e son bens respecto dos que a empresa ten a súa titularidade e, en consecuencia, pode dispoñer libremente deles. A alegación décima respecto da solicitude de que pola corporación se proceda á apertura dun expediente que delimite o alcance e consecuencias das obrigas incumpridas por parte da secretaria deste Concello e que se leven a cabo, no seu caso, as sancións procedentes. Desestímase tamén esta alegación ao ser unha alegación fundamentada no criterio subxectivo da asociación que presenta esta alegación e en hipótesis que non se confirmaron. E, por último, notificar este acordo ao alegante no prazo de 10 días hábiles dende a súa data e comunicarlle que, de acordo co artigo 107.1 da Lei 3092 do 26 de novembro de réxime xurídico das administracións públicas e do procedemento administrativo común, contra el non cabe recurso. Alegación de Manuel Tojeiro Tojeiro na súa condición de presidente da Asociación de Afectados pola Lei de Expropiación, de María del Carmen Freire Cortiñas na súa condición de herdeira de Antonio Freire López, de Eduardo Silva Rodríguez na súa condición de herdeiro de dona Beatriz Freire Cortiñas, Amador Formoso Fernández na súa condición de herdeiro de Manuela María Antonia Candelaria Laudelina Fernández Blanco, Amador Formoso Fernández na súa condición de herdeiro de José María Formoso Chao e de doña Francisca Antón Cabarcos, Antonio Lorenzo Cabarcos na súa condición de herdeiro da familia Lorenzo e familia Cabarcos, Trinidad Fernández Rivera, María del Carmen Fernández Rivera e Iván Pablo Fernández Rivera na súa condición de herdeiros de Trinidad do Pico, Bamonde e Manuel Cortiñas Romero na súa condición de herdeiro de José Cortiñas Fernández. Primeiro, admitir a trámites alegacións. Segundo, as anteriores alegacións acumúlanse á vista do disposto nos artigos 73 e 86.3 da Lei 3092 do 26 de novembro de réxime xurídico das administracións públicas e do procedemento administrativo común e resólvense todas elas de forma conxunta. Fai distincións de 3 apartados, en consecuencia, di que respecto de que, é a alegación respecto de que con carácter previo a aprobación do convenio que nos ocupa e sen renuncia esencial ao mesmo, se realicen as negociacións precisas entre os afectados pola expropiación no poboado das Veigas, no Concello e Endesa, de cara á mellor solución das aspiracións de todas as partes implicadas. Estas alegacións desestímanse polos seguintes motivos.
En primeiro lugar, porque as solicitudes de reversión respecto dos bens expropiados pola empresa nacional Calvo Sotelo deben tramitarse ante a Administración expropiante. En segundo lugar, porque esta circunstancia da eventual reversión de terreos cedidos ao Concello non foi tida en conta nunca en ningunha das cesións que a empresa Endesa Generación leva realizando históricamente a este Concello e con todas as corporacións anteriores. E, finalmente, esta alegación desestímase por canto a empresa, no citado escrito anteriormente de data 31 de 5 de 2016, afirma que Endesa é lexítima propietaria por xustos e lexítimos títulos de todos os bens cuya propiedade ou uso cederá ao Concello e estima que sobre ningún dos bens que cederá ao Concello existe dereito de reversión por antigos propietarios. Con respecto ao poboado das Veigas, entendemos que as condicións das vendas da vivenda estableceránse conforme aos criterios establecidos na legislación sectorial e os da propiedade, do mesmo xeito que se fixo no resto dos poboados. Así, di tamén que no momento do proceso no que estamos aínda non se coñece se van poder facer a venda das vivendas, en que condicións se faría esta venda. Finalizado o proceso da cesión da urbanización e parcelación, repite que se resultasen parcelas ou vivendas non vinculadas a cuestións laborais, se examinará que en igualdade de condicións se estableza algunha prioridade para determinados interesados, para o cal Endesa poñerá en coñecemento do Concello esta situación que poderá trasladar a información ás persoas ou colectivos que considere que poideran ter algún interese, inda que sempre respectando a obriga de oferta pública. Notificar, polo tanto, este acordo aos alegantes no prazo de 10 días, de acordo co artigo 107.1 da Lei de 26 de novembro. Pasamos á alegación de doña Silvia María Pardo Galdo en representación do Grupo Político Municipal do BNG Asambleas Abertas. Primeiro, admitir a trámite as alegacións e, segundo, resolver o seguinte respecto de cada alegación. Alegación xeral respecto do cumprimento da Ordenanza Municipal de Normalización Lingüística. O artigo 4 da Lei do 15 de xuño de Normalización Lingüística di que o galego, como lingua propia de Galicia, é lingua oficial das institucións da comunidade autónoma, da súa administración, da administración local e das entidades públicas dependentes da comunidade autónoma. Tamén o é o castelán como lingua oficial do Estado. A Ordenanza Municipal de Normalización Lingüística, de acordo co texto aprobado en sesión plenaria data 5 de 9 de 2006, di no seu artigo 5 que todos os expedientes administrativos do Concello das Pontes se tramitarán en lingua galega. Polo tanto, esta alegación estímase e o convenio redactarase tamén en lingua galega. Apúntase que o convenio será tamén redactado en castelán, por canto, producirá efectos fora da comunidade autónoma galega e, polo tanto, redactarase en ambas linguas. Respecto da alegación 1, referente á cláusula primeira do suelo industrial, polígono de Punto Roibo, e no punto 1, que di a sustitución do texto suelo industrial polígono de Punto Roibo polo seguinte: terreo ocupado polos antigos almacéns e talleres da mina. O 1.2 que di que se faiga a sustitución do texto do primeiro parágrafo da cláusula nas liñas 4 e 5 na páxina 3. Respecto da alegación 1.1, esta alegación desestímase por canto os terreos denominados no convenio como polígono de Porto Roibo atópanse perfectamente delimitados na documentación anexa ao convenio, deducíndose dos informes existentes no expediente a súa clasificación urbanística sin que polo mero título da cláusula o Concello poida incurrer na dúbida da naturaleza do solo que se adquire. A alegación 1.2 desestímase, por canto, a modificación do planeamento en tanto que destinada á satisfacción do interese público e que conleva o exercicio das facultades descritas no artigo 4 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia, entre as que se atopa a de formular os planes e instrumentos de planeamento urbanístico previstos na Lei e, en consonancia co disposto no seu artigo 51.2, corresponde ao Concello
debendo este promover e elaborar a documentación pertinente e tramitala conforme o disposto na normativa urbanística, sen prexuízo de que, de conformidade co artigo 2.4 da mesma lei, se asegure a participación dos interesados e da cidadanía en xeral. Respecto aos instrumentos de desenvolvemento urbanísticos e os proxectos de urbanización, a alegación desestímase por canto, unha vez cedido o terreo ao Concello, os gastos que poda conlevar o desenvolvemento urbanístico non son legalmente exixibles á empresa ao carecer da condición de propietaria de ningún terreo do futuro polígono. A alegación 2, respecto da cláusula segunda das tramitacións para adaptar as instalacións da central, di unha engádega ao final da páxina dun novo parágrafo co seguinte texto. Pola súa banda, Endesa obrigas a presentar e tramitar o proxecto para a meritada adaptación da central e a iniciar a súa execución durante o primeiro semestre do 2016. E, ademais, di que Endesa recomendará aos seus contratistas a contratación preferente de bens, equipos, empresas e persoais locais. Esta alegación desestímase por canto Endesa Generación xa está a realizar os trámites precisos para a adaptación da central anunciada o pasado mes de xullo. Asemade, a alegación desestímase á vista do escrito da empresa Endesa tamén do 31 do 5 do 2016, no que, ademais de indicar que tales imposicións non poden quedar baixo o alcance do convenio por imperativo da normativa española e europea de aplicación, evitando incorrer en causa de nulidade, tamén afirma que, sen prexuízo diso, non fai falla que lles expresemos, e xa son coñecedores, de especial receptividade de Endesa en relación con calquera contratación de persoas ou empresas dos territorios dos seus distintos emprazamentos. Polo tanto, deste escrito dedúcese que a empresa ten a intención de priorizar as contratacións locais en igualdade de condicións. Respecto da alegación 3 da cláusula terceira sobre terreos mineiros, a 3.1, facer engádega no punto 1, páxina 4, do seguinte texto. Previa presentación por parte de Endesa da correspondente licencia municipal e xustificante do pago dos tributos ou taxas municipais das obras executadas para converter a mina nun lago, incluídos no proxecto de peche da mina das Pontes, citado no expositivo 2 ou no seu defecto da tramitación de oficio ata o seu remate dos correspondentes expedientes de regularización urbanística e fiscal dos bens cedidos. A 3.2, de eliminación do último parágrafo do punto 1. Con as cesións antes reflejadas se dan por cumplidos sustitutivamente todos os compromisos adquiridos por Endesa sobre a cesión del suelo en convenios anteriores. Respecto da alegación 3.1, esta alegación desestímase por canto, tal e como se deduce do artigo 153.1 da Lei 2/16 do 10 de febreiro do Solo de Galicia, o exercicio da potestade de reposición da legalidade urbanística non é susceptible de ser negociada e porque o seu exercicio corresponde neste Concello das Pontes ao concelleiro da área de Facenda, Patrimonio, Urbanismo e Servicios, en virtude do decreto 1251 do 2015 do 3 de xullo. A regularización fiscal, que no seu caso proceda, realizarase á vista do resultado do exercicio da citada facultade. A 3.2, esta alegación desestímase tamén en virtude da aclaración realizada pola empresa Endesa en escrito do 31 do 5, no que se indica que, por virtude da cláusula terceira do convenio titulada Terrenos Mineiros, Endesa comprométese a realizar a favor do Concello das Pontes as cesións gratuitas de bens e dereitos refletidas no plano número 2.1 anexo a mesmo. Con esas cesións danse por cumplidos todos os compromisos adquiridos por Endesa en convenios anteriores, incluídos os que detallan no seu escrito de 25 de febreiro do corrente relativo á escombreira interior do ano 97 e do ano 2000. En particular, o apartado 3 do convenio 97 establecía que Endesa contribuiría ao Plan Xeral de Accesos ás Pontes que redactarían e executarían as administracións correspondentes unha vez executada a escombrera interior do campo este da mina, cedendo os terreos para executar un acceso á vila pola escombreira e areosa e para outros usos de carácter municipal.
Como complemento, no acordo de xaneiro do 2000 recollíase que unha vez executada a escombreira interior do campo este da mina se cederían os terreos que resultasen emerxidos como consecuencia de dita actuación. Debe terse en conta que a escombreira interior proxectada naquela época finalmente non se executou por variacións aparecidas na xeoloxía do yacemento. E, por outra parte, a superficie que se proxectaba ocupar con aquela escombreira era de tan só 99,5 hectáreas, mentras que as cesións comprometidas no convenio, neste convenio en maio de 2015, abarcan unha superficie superior de 115,3 hectáreas. Por outra banda, unha vez incoado por parte de Augas de Galicia o expediente de dominio público hidráulico que alcanza a zona do areal do lago, faise preciso aclarar que a cesión que compromete Endesa obviamente debe respetar ese deslinde e non comprenderá a superficie do dominio público hidráulico. Abundando neste último extremo, o informe do arquitecto Edmundo González Truque, de data 29/9, di que, levantada a liña do deslinde e policía sobre cartografía e parcelas obxecto do convenio, pódese observar que o dominio público hidráulico non afecta as mesmas. A alegación 4, sobre da cláusula quinta, edificios e instalacións do Tesouro e canal en desuso, propón no punto 4.1 a sustitución do texto canal en desuso polo de terreos da canle 4. A 4.2 propón a sustitución do texto canal en desuso no encabezamento do punto 2 na páxina 7ª polo texto de terreos da canle 4. A alegación 4.3 propón a eliminación no punto 2 de canal en desuso do parágrafo primeiro completo na páxina 7. A 4.4, a eliminación no punto 2 do texto, además de la infraestructura subterránea. A 4.5, que propón a eliminación no punto 2 do terceiro parágrafo completo. Respecto da... na páxina 7 e tamén na páxina 7 do cuarto parágrafo completo. Respecto da alegación 4.1, esta alegación estímase en parte e acórdase que o novo título da cláusula sexa terreos da canle 4. Respecto da 4.2, esta alegación estímase tamén en consonancia coa anterior alegación. Respecto da 4.3, a 4.4 e a 4.5, decir que a cesión do túnel da canle 4 prodúcese a consecuencia da cesión do solo. Así o dispón o artigo 350 do Código Civil, o artigo 12.2 do Real Decreto Legislativo 7/2015, o 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Solo e Rehabilitación Urbana e os artigos 13, 42.7 e 14 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia. Da normativa citada despréndese que se unha norma especial, neste caso o planeamento municipal, non establece outra cousa, a cesión do solo conleva a do subsolo, tendo presente que no seu uso existen limitacións e servidumes que impón a protección do dominio público e que deriva da normativa sectorial. A zona da canle 4 está destinada a zonas verdes e equipamentos, é dicir, a zonas destinadas a uso público e dominio público, co que o subsolo tería tamén esta consideración. A isto engádese que as normas subsidiarias vixentes no Concello das Pontes non contemplan o uso distinto e diferenciado do subsolo o previsto para o solo, co que, en base a isto, propónse a desestimación da alegación neste punto. Polo tanto, estas alegacións desestímanse ratificando a utilidade pública na adquisición por parte do Concello tanto do solo como do subsolo da zona da canle 4. A alegación quinta sobre da cláusula sexta referente ao poboado das Veigas. O 5.1 engade ao remate do punto 1 no seu último parágrafo na páxina 8 do seguinte texto. De xeito simultáneo e no mesmo prazo
e no mesmo prazo máximo dun mes, Endesa obrígase a iniciar as obras do proxecto de renovación de infraestructuras que teñan a consideración de actuacións de conservación e mantemento previa solicitude e obtención das licencias municipais. A 5.2, engádega na páxina 8, no punto 2, liña 2 do seguinte texto, no prazo máximo dun mes. A 5.3, engádega na páxina 8, no punto 2 do seguinte texto, con independencia do número de fases, no seu caso, o prazo máximo de execución da totalidade das obras do proxecto de renovación de infraestructuras será de 12 meses. A 5.4, de engádega no punto 2, páxina 8, tamén dun novo parágrafo, co seguinte texto. Segundo o enunciado no expositivo 4, ordenación do territorio e remate do proceso de venda de vivendas, dada a súa importancia socioeconómica e coa finalidade principal de estimular o emprego e a actividade económica locais, Endesa recomendará aos seus contratistas a contratación preferente de bens, equipos, empresas e persoais locais en condicións de competitividade durante a fase de execución e desenvolvemento de dito compromiso será a responsabilidade da Comisión Paritaria reflectida na cláusula 12ª. A 5.5, referente a engádega na páxina 8, ao remate do punto 2 do seguinte texto. Endesa comprométese a non repercutir no prezo de venda das vivendas os custes das obras do proxecto de renovación de infraestructuras. A 5.6, de engádega na páxina 8, no punto 3 do seguinte texto, previa execución por Endesa das actuacións necesarias que posibiliten o seu uso inmediato. A 5.7, de engádega no punto 3, na listaxe de edificios e construcións a ceder por parte de Endesa, páxinas 8 e 9, dunha nova cesión a denominada como Hospitalillo. A 5.8, de sustitución na páxina 9, no punto 5, liña 4, do texto, realizadas en las instalaciones que se ceden e a las que Endesa históricamente ha venido contribuyendo polo seguinte: e sociais desenvolvidas polo tecido asociativo local. Respecto da alegación 5.1, esta alegación desestímase por canto a finalidade do proxecto de urbanización en canto ao proxecto de obra, de acordo co artigo 96.1 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro da Lei do Solo de Galicia, e executar os servizos e dotacións establecidos no planeamento. Polo tanto, para a execución das obras de urbanización debe estar aprobada definitivamente a modificación puntual e o proxecto de urbanización. A 5.2, desestímase en virtude do principio de seguridade xurídica, ao ser o prazo de un mes que se propón excesivamente corto e exiguo para que a empresa poda cumprir coas obrigas que legalmente lle corresponden á vista da normativa sectorial de aplicación. Así, a aprobación do proxecto de urbanización deberá ser previamente notificada, trámite para o que, de acordo cos artigos 48 e 58 da Lei 3092 do 26 de novembro de réxime xurídica das administracións públicas e do procedemento administrativo común, o Concello dispón de 10 días hábiles. A empresa deberá presentar unha garantía para asegurar a correcta execución das obras de urbanización, para o cal, e de non acordarse outra cousa, poderíase estar tamén ao prazo que reflicte o artigo 151.2 do Real Decreto Legislativo 3/2011 do 14 de novembro, que aproba o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, de 10 días hábiles contados a partir da notificación do acordo de aprobación do proxecto de urbanización. A empresa realizará a licitación da obra unha vez coñecida a aprobación definitiva do proxecto de urbanización. A alegación, ademais, neste caso, non concreta cales serían as consecuencias deste incumprimento. A 5.3 desestímase porque o prazo de execución das obras será o que dispoña o proxecto de urbanización, de acordo co criterio do técnico redactor, e non o que fixo o Concello ou calquera dos alegantes. Así, o proxecto, según dispón o artigo 4 da Lei 38.1999 do 5 de novembro de ordenación da edificación, é o que define e determina as exixencias técnicas das obras e xustifica técnicamente as solucións propostas segundo as especificacións requeridas na normativa técnica aplicable. A 5.4 desestímase por canto no escrito de empresa de Endesa, que xa fixen referencia
noutras alegacións, ademais de indicar que tales imposicións non poden quedar baixo o alcance do convenio por imperativo da normativa española e europea de aplicación, evitando incorrer en causa de nulidade, afírmase tamén que, sen prexuicio diso, non fai falta que lles expresemos, xa son coñecedores da especial receptividade de Endesa en relación con calquera contratación de persoas ou empresas dos territorios dos seus distintos emprazamentos. A 5.5 desestímase porque non é viable limitar o principio de liberdade da empresa a través do convenio. Así, a Constitución española reconoce no seu artigo 38 o principio de liberdade da empresa dentro da economía de mercado. Polo tanto, a economía española atende ao principio do mercado libre no que a produción e o consumo de bens e servizos xurde do xogo da oferta e da demanda. Ademais, lémbraselle que hai antecedentes noutros poboados nos que foi a empresa a que negociou as condicións de venda segundo os convenios laborais vixentes. A 5.6, esta alegación desestímase porque non é exixible legalmente que a empresa manteña os bens que cede cando estes saen do seu patrimonio. A 5.7, nesta alegación exíxese a incorporación ao convenio da cesións de novos bens. Sen embargo, na alegación non se indica nin a finalidade a que se propón destinar o hospitalillo e o seu terreo anexo. A alegación tampouco reflite nin a valoración de futuros costos de mantemento nin a súa clasificación e cualificación urbanística. No refletido escrito da empresa Endesa respecto da cesión gratuita do hospitalillo xunto cos demais bens, afírmase que o edificio está actualmente ocupado en uso para fins de Endesa, polo que non é posible acceder á súa petición. Polo tanto, desestímase esta alegación, pero se lles informa aos alegantes de que esta corporación xa está a negociar coa propiedade a adquisición do hospitalillo e o seu terreo anexo co fin de destinalo a xeriátrico previa, lóxicamente, a realización da tramitación administrativa oportuna. A alegación 5.8, esta alegación que tamén foi feita valer por outros alegantes, desestímase porque nesta cláusula engadida á iniciativa de empresa recoñécese como beneficiarios das liquidacións que no seu caso estean pendentes de liquidar as asociacións que históricamente eran usuarias de tales bens e que tiñan unha especial vinculación con Endesa por diversas circunstancias, non atopándose entre elas concretamente as asociacións sociais. Respecto da alegación sexta, na cláusula novena, o Plan Xeral de Ordenación pide a eliminación e modificación numérica consecuente das cláusulas posteriores. Esta alegación, que formula tamén outro alegante, desestímase por canto o compromiso previsto nesta cláusula concretase en que o Concello teña en conta e estude os posibles usos industriais do lago Mineiro e do seu entorno e as reservas necesarias de solo para desenvolver futuros proxectos industriais de Endesa, se ven coa condición de que tales usos industriais do lago Mineiro ou zonas que precisa a empresa para desenvolver futuros proxectos industriais os poña de manifesto a empresa durante os períodos de información pública do planeamento. Polo tanto, esta cláusula non limita a facultade do planeamento do Concello, que se articulará sempre en aras do interese xeral e segundo principios de boa administración para lograr a mellor ordenación urbanística posible. Por outra banda, tampouco se estima que exista inconvinte algún en que a empresa poña de manifesto a súa posible intención de seguir a desenvolver a súa actividade industrial neste pobo, asegurando así máis riqueza e investimentos no futuro. A alegación sétima, respecto da cláusula décima de formalizacións das cesións. A 7.1 propón a engádeda no sexto parágrafo da cláusula na páxina 10 do seguinte texto. No relativo ao terreo ocupado polos antigos almacéns e talleres da mina, observarase o disposto na cláusula primeira do convenio. A 7.2, respecto á eliminación do penúltimo parágrafo completo da cláusula, na páxina 10, dende el Ayuntamiento conoce ata a formalización de sucesión e do texto, no obstante, no seguinte e último parágrafo. Respecto da 7.1, esta alegación desestímase en consonancia co acordado en relación á alegación 1.2.
A 7.2, esta alegación desestímase á vista do disposto no artigo 54.1 da Lei de Expropiación Forzosa do 16 de decembro do 54, por canto, os terreos destinados a viario e equipamento do Poboado das Veigas van a continuar destinándose a unha finalidade pública, polo que podería sosterse a concorrencia do caso de non reversión previsto no citado artigo. En conclusión, as posibilidades de reversión dos terreos que cede a empresa son prácticamente nulas e, en consecuencia, non se verá alterada a posesión legal e pacífica dos mesmos. Alegación 8, a cláusula 11ª sobre licencias e gastos. Propón na 8.1 a eliminación no primeiro parágrafo dos textos con excepción del Poblado das Veigas na liña 1 e de segregación na liña 2. Na 8.2 a eliminación do segundo parágrafo completo dende los gastos que se originen ata de cuenta del Ayuntamiento nas páxinas 10 e 11. Respecto da alegación 8.1, esta alegación estímase parcialmente, por canto, tal e como corrobora Endesa Generación no seu escrito, existe un erro no inciso con excepción do Poboado das Veigas, confirmando que a empresa faise cargo da redacción de toda a documentación técnica e o seu correspondente visado de ser exixible. Desestímase a supresión do inciso de segregación, por canto, serán estes os únicos títulos habilitantes que deberá solicitar a empresa unha vez tramitada a modificación puntual do Poboado das Veigas. Neste sentido, lémbrase que a aprobación do texto de urbanización está sometido ao procedimento previsto no artigo 96.3 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia e non á licencia de obra ou comunicación previa. A 8.2 desestímase, por canto, unha vez analizada a normativa reguladora do imposto sobre transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados, tributo cedido polo Estado á Comunidade Autónoma de Galicia, obsérvase que o artigo 1 do Real Decreto Legislativo 1/1993 do 24 de setembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Imposto sobre Transmisións Patrimoniais e Actos Xurídicos Documentados, non reflicte entre os actos suxeitos a gravame as transmisións patrimoniais gratuítas, co que non xurdirá ningún tipo de cota tributaria a pagar respecto do otorgamento das escrituras pertinentes. O artigo 29 do mesmo texto indica que será o suxeito pasivo, o adquirinte do ben ou dereito e, na súa falta, as persoas que insten ou soliciten os documentos notariais ou aqueles en cuxo interese se expidan. Polo tanto, o suxeito pasivo deste feito impoñible xa é o Concello, sen que se produza, en virtude do convenio, ningunha transmisión de pago de cuotas tributarias que non lle correspondan a esta Administración. Respecto dos tributos municipais, o único tributo que se podería devengar sería o imposto sobre o incremento de valor dos terreos de naturaleza urbana, por canto, o otorgamento de licencia de segregación non está suxeito á tasa municipal. Así, o artigo 3 da Ordenanza Municipal Reguladora deste imposto exclúese da súa tributación o incremento de valor que experimentan os terreos que teñan a consideración de rústicos a efectos do imposto sobre ben inmobles, co que no caso da cesión de terreos con esta clasificación urbanística non xorde ningunha obriga de pago nin para o transmisor nin para o Concello. Respecto dos terreos de naturaleza urbana, debe acudirse ao Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Neste texto determínase no seu artigo 106.1a que o suxeito pasivo do imposto a título de contribuinte será nas transmisións de terreos ou na constitución ou transmisións de dereitos reais de goce limitativos do dominio a título gratuito a persoa física ou xurídica que adquira o terreo ou a cuxo favor se constitúa ou transmita o dereito real de que se trate, polo que tampouco neste caso se está a exonerar a Endesa do incumprimento de ningunha obriga tributaria.
En consecuencia, mantense a redacción do parágrafo ao non vulnerar a normativa tributaria e ao non xerar ningún tipo de prexuízo económico para o Concello. Alegación número 9, respecto da cláusula 12ª sobre o cumprimento e interpretación. Solicita a engádega na páxina 11, ao final do segundo e último parágrafo da cláusula, do seguinte texto. Dita comisión será tamén o marco de traballo conxunto para analizar e acordar de xeito inicial aspectos relacionados coa continuidade do plano de desenvolvemento e coa participación das partes na elaboración e desenvolvemento do proxecto de usos e xestión do lago Escombreiro, temas que serán tratados nunha reunión da Comisión que se celebrará no prazo máximo dun mes dende a aprobación definitiva do convenio polo Concello das Pontes. Respecto desta alegación, decir que se desestima porque o Concello das Pontes carece de facultades para acordar a continuidade ou non do Plan de Desenvolvemento Económico e Industrial para as Pontes. Por tanto, por un lado, non foi nunca parte asinante de ningún deles. Por outra parte, porque a súa participación nas comisións de seguimento, no seu caso, producíase, no seu caso, previa convocatoria polos órganos competentes. E, finalmente, porque do disposto no artigo 25.2 da Lei 7.985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, na redacción dada pola Lei 27/2013 do 27 de decembro de racionalización e sustentabilidade da Administración local, dedúcese que as competencias en materia de industria e emprego non serían competencias propias dos concellos. E, por último, notificar este acordo ao alegante. Respecto da alegación de Dorinda Sara Otero Rei, primeiro, admitir a trámite a alegación. Segundo, resolver o seguinte respecto da alegación presentada. Ten unha serie de puntos expositivos e, finalmente, conclúe que se solicita que, con carácter previo á aprobación do convenio citado e sen renuncia ao mesmo, se realicen as modificacións normativas precisas para recoller e levar a termo a segregación hereditaria no seu día xa solicitada pola alegante. Esta alegación desestímase ao non ser o obxecto do convenio a aprobación de ningunha modificación puntual de planeamento no ámbito do poboado das Veigas, na que, en todo caso, eventualmente, recoñeceríanse as aspiracións da alegante. Por último, notificar este acordo á alegante. Respecto das alegacións de Manuel Escourido Calvo en calidade de concelleiro do Grupo Mixto Municipal do Concello das Pontes do Partido Popular. Primeiro, admitir a trámite as alegacións e, segundo, resolver o seguinte respecto de cada alegación. Primeira alegación, sobre da cláusula 1. Di que ha de figurar a cualificación urbanística real e actual que posúe o emprazamento denominado Polígono de Porto Roibo. Esta alegación desestímase, por canto, os terreos denominados no convenio como Polígono de Porto Roibo atópanse perfectamente delimitados na documentación anexa a este convenio e deducíndose dos informes existentes no expediente a súa clasificación urbanística sen que, polo mero título da cláusula, o Concello poida incurrir na dúbida da naturaleza do solo que adquire. Segundo, sobre da cláusula 1, que han de modificarse as condicións da cesión no sentido de que ha de ser en desa generación quen realice a cesión con todos os permisos, licencias, etc., todas as que sexan necesarias para a recepción en condicións suficientes para garantir a seguridade xurídica e que non haxa menoscabo algún nas finanzas públicas municipais. Esta alegación, que é ademais idéntica á formulada por outros alegantes, desestímase por canto a seguridade xurídica non se verá afectada ao ser coñecedor o Concello da situación urbanística dos terreos que acepta e dos trámites que debe realizar para garantir o desenvolvemento urbanístico do terreo.
Referíndose á empresa, ao escrito da empresa Endesa do 31 de 5 de 2016, esta indica que respecto dos terreos do Tesouro, que os terreos e edificios do Tesouro contan con instalacións de alimentación eléctrica, auga potable e saneamento non conectadas ás redes públicas e que quedaron en desuso fai algún tempo. Como se recolle no convenio asinado en maio de 2015, Endesa entregará os terreos e edificios do Tesouro no estado actual no que se atopan, sendo de conta do Concello a conexión daquelas instalacións coas redes públicas se fose isto de interés para o Concello. E por iso, polo que se desestima esta alegación, porque foron eses os termos de aceptación dos terreos. A alegación terceira, respecto da cláusula segunda, que di que hase de exixir a Endesa Generación a execución da adaptación da central térmica das Pontes á Directiva de Emisións Industriais. Decir o mismo que nas alegacións presentadas ao respecto, que son as mismas, que Endesa Generación é unha empresa privada de distribución e suministración da enerxía suxeita ao ordenamento xurídico que, entre outros principios, recoñece a liberdade de establecemento, liberdade de empresa e libre prestación de servicios tanto no Tratado de Funcionamento da Unión Europea e na Constitución Española. Esta alegación, cunha redacción igual, neste caso, ou moi similar á presentada por outros alegantes, desestímase, por canto, tal decisión enmarcada neses principios xa foi adoptada polos órganos competentes da empresa o pasado mes de xullo. Respecto da alegación cuarta sobre a cláusula segunda, na que di que hase de incluir dentro dos límites legais a exixencia ou recomendación a Endesa Generación da contratación de empresas, persoas, administracións, suministracións locais que sexan necesarias para a adaptación da térmica á Directiva de Emisións. Esta alegación, tamén enunciada por outros alegantes, desestímase por canto Endesa xa está a realizar os trámites precisos para realizar a adaptación da central, que xa foi anunciada o pasado mes de xullo. A semade a alegación desestímase á vista do escrito da empresa Endesa, no que, ademais de indicar que tales imposicións non poden quedar baixo o alcance do convenio, pois reitera que sen prexuicio diso nos expresa que xa somos coñecedores da especial receptividade da empresa en relación con calquer contratación de persoas ou empresas nos territorios dos seus emprazamentos e, polo tanto, deste escrito se deduce que a empresa ten a intención de priorizar as contratacións locais en igualdade de condicións. Respecto da alegación quinta do Partido Popular sobre a cláusula 3, que di que ha de incluirse a obrigación que Endesa Generación posúe de satisfacer os tributos correspondentes a todas as obras e traballos que sexan necesarios para culminar a transformación do espacio mineiro en lago. Ao mesmo tempo, ha de ser Endesa Generación que encorra cos gastos necesarios para a regularización urbanística e fiscal necesarias. Esta alegación, tamén igual a do BNG, desestímase por canto, tal e como se deduce do artigo 153.1 da Lei 2 do 16 do 10 de febreiro da Lei do Solo de Galicia, o exercicio da potestade de reposición da legalidade urbanística non é susceptible de ser negociada. E, concretamente, como decía na resolución da anterior alegación, neste Concello corresponde o seu exercicio ao Concelleiro da Área de Facenda, Patrimonio, Urbanismo e Servicios. E, no seu caso, procederase a súa realización á vista do resultado do exercicio da citada facultade. Respecto da alegación sexta sobre da cláusula 3, que di que hase de eliminar o texto coas cesións antes reflectidas danse por cumpridos sustitutivamente todos os compromisos adquiridos por Endesa sobre a cesión do solo en convenios anteriores. Esta alegación, igual tamén que a de outros alegantes, desestímase tamén en virtude da aclaración realizada pola empresa Endesa, que xa mencionei con anterioridade, explicando a desestimación da mesma alegación presentada por outros alegantes, e que explica
que nos convenios do ano 97 e do ano 2000 que se establecía que Endesa contribuiría ao plan de accesos de As Pontes, que se redactarían e executarían as administracións correspondentes unha vez executada a escombreira interior do campo este da mina, cedendo os terreos para executar un acceso á vila pola escombreira areosa e para outros usos de carácter municipal. Explica Endesa que a superficie que se reflectía naquel momento era de 99,5 hectáreas e que finalmente houbo problemas xeológicos e finalmente a extensión abarca unha superficie moi superior, trátase agora de 115,3 hectáreas. Respecto da cláusula séptima, da alegación séptima sobre da cláusula 5.1, di que eliminarase calquer tipo de dereito de preferencia para Endesa Generación unha vez que se cedeu a propiedade de bandito emprazamento. Di que, todo o segundo parágrafo. Han de ser, di, por conta de Endesa Generación todas as obras que sexan necesarias para proceder á cesión deste equipamento coas dotacións precisas de enerxía, telecomunicación, auga potable, saneamento, etc., de forma que as instalacións poidan ser utilizadas con total garantía e de forma inmediata. Endesa poderá utilizar vías de acceso, aparcamentos e outras instalacións en igualdade de condicións co resto de entidades de persoas do municipio, posto que, tras a cesión, tratarase de patrimonio público e municipal. Esta alegación contida no primeiro parágrafo é igual que tamén as presentadas por outros alegantes e desestímase porque o citado dereito de preferencia foi informado favorablemente pola Secretaria Municipal en data 30 de setembro de 2015 e non ocasiona ningún prexuicio nin ao Concello nin a ningún veciño de As Pontes. En canto á alegación contida no segundo parágrafo, tamén igual que as alegacións presentadas por outros alegantes, indícase que a empresa Endesa, no seu escrito, afirma respecto a estes terreos que os terreos e edificios do Tesouro contan con instalacións de alimentación eléctrica, auga potable, saneamento, que non están conectadas ás redes públicas e que quedaron en desuso fai algún tempo. Se recolle que o Endesa fará entrega dos terreos e o edificio do Tesouro no actual estado no que se atopan, sendo por conta do Concello a conexión daquelas instalacións coas redes públicas si así de interese para o Concello. Polo tanto, desestímase esta alegación aos ser os termos da aceptación dos terreos. Repito, a alegación desestímase tamén por canto foi informada favorablemente pola Secretaría Municipal en data 30 do 7, sen que o recoñecemento de algún tipo de preferencia á empresa cause ningún tipo de prexuicio ao Concello nin a ningún veciño. Alegación octava sobre da cláusula 5.2, sobre do texto que figura como canle en desuso para ser sustituído por terreos da canle 4. E di que, ao mesmo tempo, Endesa Generación ha de comprometerse co mantemento da seguridade de dita infraestructura e suscribir os seguros de responsabilidade civil correspondentes por un período non menor de 50 anos. Respecto do cambio do texto, esta alegación estímase en parte, acórdase que o novo título da cláusula sexa terreos da canle 4. En canto á alegación relativa á cesión do túnel da canle 4, lémbrase que esta se produce a consecuencia da cesión do solo e se argumenta do mesmo xeito que a mesma alegación presentada por outros alegantes, donde se explica que a zona da canle 4 está destinada a zonas verdes e equipamentos, que son zonas destinadas a uso público e dominio público, co que o subsolo tería tamén esta consideración e que nas normas subsidiarias vixentes no Concello das Pontes non se contempla o uso distinto e diferenciado do subsolo o previsto para o solo. Respecto da exixencia endesa dun seguro de responsabilidade estrutural, remitímonos tamén ao escrito de aclaracións da empresa no que di que actualmente ten asegurados por pólizas de seguro definidas na política de riscos corporativos de Endesa, estes ben estará vixente ata a cesión ao Concello. Por lo tanto, a alegación desestímase respecto á non cesión do túnel, ratificando a actividade pública na adquisición por parte do Concello tanto do solo como do subsolo
desa zona e respecto do mantemento por parte de Endesa do seguro de responsabilidade estrutural, por canto a empresa xa dispón del, non sendo exixible legalmente que ese custe sexa asumido pola cedente unha vez efectuada a cesión. Alegación novena sobre da cláusula 6.2, Endesa Generación ha de iniciar a execución de renovación e adecuación das infraestructuras do poboado das Veigas no prazo non superior a 30 días dende a aprobación e entrada en vigor do correspondente modificación urbanística. O período máximo para a determinación das obras ha de ser de 12 meses, independentemente das fases do proxecto, só admitíndolle posibles atrasos que se deben a causas de forza maior, as cales han de xustificarse na súa totalidade. A recepción das distintas fases ha de culminarse coa resolución expresa emitida na Administración Municipal, non sendo suficiente o silencio administrativo. E di que hase de concluir, dentro dos límites legais, a exixencia ou recomendación á Endesa de Generación da contratación de empresas, persoas e suministracións locais para levar a cabo as obras de renovación e adecuación das infraestructuras do poboado das Veigas. Que se ha de concluir tamén a imposibilidade de que Endesa Generación traslade o custo das obras de renovación e adecuación das infraestructuras do poboado das Veigas aos adquirintes das vivendas. Como actual propietario, ha de estar suxeito ao establecido nos artigos 28 a 59 da Lei 3988 do 28 de dicembro reguladora das facendas locais. Respecto da alegación contida no apartado primeiro, esta alegación desestímase en virtude do principio de seguridade xurídica ao ser o prazo dun mes excesivamente corto e exiguo para que a empresa poida cumprir coas obrigas que legalmente lle corresponden á vista da normativa sectorial de aplicación. Así, a aprobación do proxecto de urbanización deberá ser previamente notificada un trámite para que, de acordo cos artigos 48 e 58 da Lei 3092 do 26 de novembro de réximen xurídico da Administración Pública e do procedimento administrativo común, o Concello dispón de 10 días hábiles. Para elo, a empresa deberá presentar unha garantía para asegurar a correcta execución das obras de urbanización, para o cal, e de non acordarse outra cousa, poderíase estar tamén ao prazo que reflite o artigo 151.2 do Real Decreto 3/2011 do 14 de novembro, que aproba o texto refundido da Lei de Contratos de Sector Público de 10 días hábiles contados a partir da notificación de acordo de aprobación do proxecto de urbanización. A empresa realizará a licitación da obra unha vez coñecida a aprobación definitiva do proxecto de urbanización. A alegación, ademais, non concreta cales serían as consecuencias deste incumprimento. Respecto á alegación contida no párrafo segundo, esta desestímase porque o prazo de execución das obras será, en todo caso, o que dispoña o proxecto de urbanización, de acordo co criterio do técnico redactor, e non o que fixo o Concello ou calquera dos alegantes. Respecto da alegación contida no parágrafo terceiro, a alegación desestímase porque a exixencia, en todo caso, de recepción das obras de urbanización mediante resolución expresa contradí o que dispón o artigo 96.5 da Lei do Solo de Galicia, no que se dan por recibidas as obras si transcorrido un prazo de 3 meses dende que se inste tal recepción acompañada de certificación expedida pola Dirección Técnica de Obras, o Concello non acadou ningunha resolución expresa. Respecto da alegación contida no párrafo cuarto, esta alegación desestímase por canto a empresa Endesa no seu escrito, ademais de indicar que tales imposicións non poden quedar baixo o alcance do convenio por imperativo da normativa española e europea, afirma que non fai falta que lles expresemos, e xa son coñecedores de especial receptividade de Endesa con relación á contratación de persoas ou empresas dos territorios donde ten os seus emprazamentos. Respecto da alegación contida no parágrafo quinto, esta alegación desestímase porque non é viable limitar o principio de liberdade da empresa a través do convenio.
e, polo tanto, se atende ao principio de mercado libre no que a produción e o consumo de bens e servicios xurdo do xogo da oferta e da demanda. E, finalmente, en canto á alegación contida no parágrafo 6º, tamén formulada por outros alegantes, esta alegación desestímase, por canto, á vista da normativa na actualidade vixente, o Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto da Lei de Facendas Locais, norma que derroga a Lei 3988 do 28 de decembro, reguladora das facendas locais, as contribucións especiais son tributos que o Concello pode acordar expresamente a súa imposición e que están destinados a que sexan os cidadáns beneficiados polas obras os que financien ata un máximo do 90% do seu orzamento. Como decíamos, neste caso, a empresa Endesa é a que vai a executar íntegramente as obras de mellora de urbanización do poboado das Veigas con cargo ás súas contas. E as obras as recibirá o Concello unha vez que estén correctamente executadas e de acordo co procedimento que se describe na cláusula 6.3 deste convenio. Alegación décima sobre da cláusula 6.3, na que di que Endesa Generación ha de proceder á cesión da propiedade dos equipamentos considerados públicos e que se menciona neste punto en perfecto estado de conservación e estético, de forma que poidan ser de utilización inmediata polos veciños. Entre os equipamentos que se describen neste punto ha de incluirse a edificación coñecida como Hospitalillo de Endesa e os seus terreos anexos. Esta alegación, repetida tamén por outros alegantes, ten o mismo contido e, polo tanto, desestímase do mesmo xeito que as presentadas, como digo, por outros alegantes, cos mesmos argumentos. Se lle informa tamén o alegante que esta corporación xa está a negociar con Endesa a adquisición do Hospitalillo e o seu terreno anexo para destinalo a xeriátrico previa realización da tramitación administrativa necesaria. A alegación undécima sobre da cláusula 6.5 que di que han de incluírse como posibles beneficiarias con preferencia sobre o resto as entidades que desenvolvan e presten servicios sociais neste Concello. Esta alegación tamén feita polo BNG, neste caso, decir o mesmo se desestima, igualmente se explica que as entidades beneficiarias, neste caso, son aquelas que históricamente estaban vinculadas con Endesa por diversas circunstancias e non se atopan entre elas as asociacións sociais. Alegación duodécima sobre da cláusula 9 propón a eliminación desta cláusula. Esta alegación, tamén idéntica a presentada por outros alegantes, tamén foi xa contestada e desestímase tamén por canto o compromiso previsto nesta cláusula concrétase en que o Concello teña en conta estudos posibles usos industriais do lago Mineiro e do seu entorno, para desenvolver futuros proxectos industriais se ven coa condición de que tales usos industriais do lago Mineiro ou zonas que precisa a empresa para desenvolver futuros proxectos industriais os poña de manifesto a empresa durante os períodos de información pública do planeamento. Polo tanto, esta cláusula non limita a facultade de planeamento do Concello, que se articulará sempre en aras do interese xeral e segundo os principios da boa administración para lograr a mellor ordenación urbanística posible. Respecto da alegación 13ª sobre da cláusula 10, eliminación do penúltimo parágrafo na súa integridade. Esta alegación tamén é idéntica a presentada por outros alegantes e desestímase tamén a vista do disposto no artigo 54.1 da Lei de Expropiación Forzosa do 16 de decembro do 54, por canto os terreos destinados a viario e equipamento do poboado das Veigas van a continuar destinándose a unha finalidade pública, polo que podería sosterse a concurrencia do caso de non reversión previsto no citado artigo. En conclusión, as posibilidades de reversión dos terreos que cede a empresa son prácticamente nulas e, en consecuencia, non se verá alterada a posesión legal e pacífica dos mesmos.
Respecto á alegación 14ª sobre da cláusula 11, di que non se ha de exceptuar o poboado das Veigas e non se ha de limitar a obtención de licencias necesarias á segregación. Di que, doutra banda, parece ser necesario recordar que o poboado das Veigas está suxeito ás normas subsidiarias. Di que todos os gastos necesarios para formalizar legalmente todas as cesións, exixencia de licencias, permisos, etc., e calquer outro gasto que se deriven do presente convenio han de ser por conta de Endesa Generación. A alegación contida no primeiro parágrafo estímase parcialmente, por canto, tal e como corrobora Endesa Generación no seu escrito, existe un erro no inciso con excepción do poboado das Veigas, confirmando que a empresa faise cargo da redacción de toda a documentación técnica e o seu correspondente visado de ser este legalmente necesario. Desestímase a petición de non limitar a obtención de licencias de segregación, por canto serán estes os únicos títulos habilitantes que deberá solicitar a empresa unha vez tramitada a modificación puntual do poboado das Veigas. Neste sentido, lémbrase que a aprobación do proxecto de urbanización está sometido ao procedimento previsto no artigo 96.3 da Lei 2/2016, a Lei do Solo de Galicia, e non a licencia de obra ou comunicación previa. Respecto da alegación contida no parágrafo 2º, a alegación desestímase porque as normas subsidiarias do Concello das Pontes non recollen as determinacións precisas para a xestión deste solo de acordo co que exixe a normativa urbanística actual. Así, o artigo 53 da Lei do Solo de Galicia require para o solo urbano consolidado, entre outros aspectos, que se indique a cualificación dos terreos e a delimitación dos espacios libres e zonas verdes, indicando o seu carácter público ou privado, os emprazamentos destinados a dotacións, equipamentos e demais servizos de interese xeral, indicando tamén o seu carácter público ou privado e as condicións de edificación. Espacios reservados para dotacións, equipamentos e demais servicios de interese social, sinalando o seu carácter público e privado e as condicións de edificación, garantindo a súa integración no entorno no que deban de ubicarse. O trazado e características da rede viaria pública con sinalización de aliñacións, ou as características e trazado das redes de saneamento de augas, sumidoiros, enerxía eléctrica e outros servicios que, no seu caso, prevé o plan. En consecuencia, precisase que se concrete o réxime xurídico específico de aplicación nesta zona, máis aínda tendo en conta a súa extensión, por canto se trata dunha área que supera as 30 hectáreas de superficie e as circunstancias históricas do poboado das Veigas. Ademais, debe terse en conta que esta é a solución pola que xa optou o Concello das Pontes para establecer a ordenación urbanística dunha única parcela no poboado das Veigas para, en este caso, ser destinada a gardería. Así, mediante orde da Consellería de Política Territorial, Obras e Vivenda da Xunta de Galicia do 21/7/2003, sobre a base dos mesmos principios inspiradores de mellorar e precisar as condicións de edificación no poboado, aprobouse a modificación puntual das normas subsidiarias co obxecto de recualificar unha parcela de solo urbano no poboado de 425 metros cuadrados de superficie con destino e equipamento docente, a gardería, anexándoa a colindante de 1.260 metros cuadrados de superficie a que as normas subsidiarias recoñecían xa esa cualificación de equipamento. Todo iso co obxecto de ampliar a escola infantil municipal e establecer unha ordenanza específica que resolverá a carencia da excesivamente xenérica regulación nas normas subsidiarias vixentes. Finalmente, respecto á alegación contida no parágrafo 3º, e para ser coherente na contestación respecto do xa alegado por outros interesados, esta alegación desestímase, por canto, unha vez analizada a normativa reguladora do imposto sobre transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados,
tributo cedido polo Estado á Comunidade Autónoma de Galicia, obsérvase que o artigo 1 do Real Decreto Legislativo 193 do 24 de setembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Imposto sobre Transmisións Patrimoniais e Actos Xurídicos Documentados, non reflicte entre os actos suxeitos a gravame as transmisións patrimoniais gratuítas, co que non xurdirá ningún tipo de cota tributario a pagar respecto Respecto do otorgamento das escrituras pertinentes, o artigo 29 do mesmo texto indica que será suxeito pasivo o adquirinte do ben ou dereito, e na súa falta as persoas que insten ou soliciten os documentos notariais ou aqueles en cuxo interese se expidan. Polo tanto, o suxeito pasivo deste feito impoñible xa é o Concello sen que se produza, en virtude do convenio, ningunha transmisión de pago de cotas tributarias que non lle correspondan a esta Administración. Respecto dos tributos municipais, que fai referencia ao único tributo que se podería devengar sería o imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana. Por canto, o outorgamento de licencia de segregación non está suxeito á taxa municipal. Así, o artigo 3 da Ordenanza Municipal Reguladora deste imposto inclúese da súa tributación e incremento de valor que experimenten os terreos que teñan a consideración de rústicos a efecto do imposto sobre bens inmobles, co que no caso da cesión de terreos con esta cualificación urbanística non xorde ningunha obriga de pago nin para o transmisor nin para o Concello. Respecto aos terreos de natureza urbana, debe acudirse ao Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Neste texto determínase que o suxeito pasivo do imposto a título de contribuinte será na transmisión de terreos ou na constitución ou transmisión de dereitos reais de goce limitativos do dominio a título gratuito a persoa física ou xurídica que adquira o terreo ou a cuyo favor se constitúa ou transmita o dereito real do que se trate, polo que tampouco neste caso se está a exonerar a Endesa do cumprimento de ningunha obriga tributaria. En consecuencia, mantense, polo tanto, a redacción do parágrafo ao non vulnerar a normativa tributaria e ao non xerar ningún tipo de prexuízo económico para o Concello. Alegación 15ª sobre as valoracións. Di que han de correxirse posto que existen erros na identificación dos bens. Fala tamén respecto da cesión de rúas, infraestructuras e espazos de uso público. Di que hase de estar o disposto no artigo 13 do Real Decreto 1372/86 de 13 de xuño. Fai referencia aos períodos que levan afectados a ese uso público, fan que a legislación xa os considere públicos e con iso patrimonio municipal. Polo tanto, non han de ser obxecto de cesión nin por iso de valoración. Respecto desta alegación, a contida no primeiro parágrafo, é unha alegación exacta nos mesmos termos, presentada tamén por outros alegantes, e desestímase, por canto, xa se correxiron os erros que se contiñan na documentación aportada por Eptisa. E Endesa di que, no relativo á cesión de bens xa cedidos ao Concello e outras administracións, a alegación desestímase en virtude da aclaración feita por Endesa no seu escrito. Respecto da alegación contida no segundo parágrafo, que tamén é idéntica a presentada por outros alegantes, desestímase por carecer de fundamento legal en base ás consideracións xurídicas que se conteñen no informe da Secretaría deste Concello de data 24 do 10 que xa se relataba na resolución de outras das anteriores alegacións. E, por último, respecto da alegación 16ª sobre a posibilidade de existencia de dereito de reversión para antigos expropiados,
Di que ha de incluirse neste convenio a posibilidade de que a Xustiza conceda ese dereito aos afectados pola lei de expropiación forzosa. Decir que esta alegación tamén foi formulada por diversos particulares e se desestima polos mesmos motivos que xa se fixeron mención na resposta a esas outras alegacións. Por último, a alegación presentada por José López Fernández na súa condición de herdeiro de Domingo López Bouza. Decir que esta alegación foi presentada fora de prazo, co que debe terse por non presentada. E, polo tanto, se propón inadmitir a trámite a alegación e notificar este acordo no prazo de 10 días hábiles dende a súa data o alegante e comunicarlle que, de acordo á lei de réxime xurídico das administracións públicas e do procedimento administrativo común contra el non cabe recurso. Esta é a extensa proposta de acordo que se trae hoy a pleno. Sinto haber tido que estenderme tanto, pero creo que era preceptivo e deberíamos facer mención para coñecemento de todos os veciños e veciñas de todas as alegacións que foron presentadas e expoñer claramente o contido da proposta que traemos a pleno no referente a aquelas que se estiman e aquelas que se desestiman e os argumentos deste equipo de goberno para a súa estimación en algún caso ou para a súa desestimación nos outros. Vou abrir un turno de intervencións. Doulle a palabra ao representante do Grupo Mixto do Partido Popular. Buenos días. Bueno, después de escuchar algo que ya habíamos leído y que, bueno, sí puede ser, porque se tiene que ser consciente del desconocimiento por gran parte de la población de lo que ha acontecido y lo que acontece en torno a este convenio, y anticipando que mi voto va a ser el de la abstención. Sí quería, por un lado, que desde el 19 de mayo de 2015, cuando se hace público en prensa la firma de este convenio, hasta el día de hoy ha pasado 1 año y medio, y es un periodo suficiente como para a lo mejor haber tratado de otra manera todas las alegaciones que se han presentado. Sobre todo, como no te has cansado de repetir, porque parte de los que hemos alegado el contenido de este convenio original o el contenido original de este convenio hemos coincidido en muchas de las alegaciones, independientemente de posicionamientos ideológicos y de otra serie de circunstancias. Y pues hemos tenido 1 año y medio que percibo, a lo mejor estoy equivocado, pero percibo que lo único que se ha hecho en este periodo ha sido esperar a que Endesa diera su opinión respecto de las alegaciones que presenta el resto de gente, y a partir de ahí pues asumir como propias las contestaciones de Endesa, evidentemente en beneficio de Endesa, y después pues solicitar a la Secretaría que emita un informe jurídico que, digamos, posicione o dé un mejor punto de vista o una mejor valoración sobre todo lo que se propone y sobre todo por la desestimación de muchas de las alegaciones, ¿no? No quiero tampoco dejar de puntualizar varias cosas. Primero, el enclave o el lugar de Portorrey donde hay unas naves, evidentemente queda claro que no es suelo industrial, queda claro que el Concello lo sabe, e independientemente de cómo lo quieran llamar en un convenio, esa es la situación, y el Concello acepta recibirlo tal y como está, es decir, no en unas condiciones como para que pueda ser destinado a un uso al día siguiente de la firma o al día siguiente de la recepción, sino en las condiciones a las que está.
pero, evidentemente, como dice la secretaria, no solo en este punto, sino en otros muchos puntos, no hay nada legal que oponer, dado que son términos de negociación. Y al ser términos de negociación, pues no hay nada legal que se pueda oponer. Evidentemente, otra cosa es que estemos de acuerdo con esa negociación o no, ¿vale? Sobre las alegaciones que han hecho gran parte de los alegantes respecto a la recepción de los trabajos y obras necesarios para convertir el lago, la explotación minera o el espacio minero en lago, bueno, pues claro que el ejercicio de la reposición urbanística o de la legalidad de la urbanística no se negocia. Ahora, evidentemente, quedamos a la espera de si ese derecho se ejerce o no se ejerce y cómo se van a liquidar las consecuencias fiscales que pueda tener. Habíamos hecho alguna otra alegación sobre el recepcionar gran parte de todos estos bienes, garantizándose a Endesa algún derecho de preferencia. Evidentemente, yo eso creo que es una carga. Vosotros no lo veis así. Legalmente no hay nada que decir. ¿Por qué? Porque, como se vuelve a decir, pues forma parte de lo que se ha negociado. Son términos de negociación en los que uno se ha entrado. Sí me gustaría también dejar claro que sí que no comparto para nada las condiciones en las que se va a recepcionar los terrenos del Canal 4, sobre todo por ese propio canal, porque creo que es una obra que atraviesa el casco urbano, que tiene sus propias características e incluso puede ser un elemento peligroso para la población, incluso para el casco urbano, con lo cual creo que sí que se debería obligar a Endesa, sobre todo por seguridad, a que realice una puesta a punto de esa instalación y, evidentemente, que se haga responsable de lo que pueda pasar en los próximos años, ¿vale? Que la Endesa, vuelvo a decir, en lo negociado dice que lo va a entregar tal como está y que en el momento que lo entregue deja pagar los seguros, bueno, y que no existe obligación, bueno, yo creo que también es algo que se puede negociar. Tú cuando compras una casa, ya nadie la compra sin obligar al constructor a un seguro vecinal, a un seguro de infraestructuras durante 10 años, independientemente de que ya no sea el constructor el propietario de esa vivienda. Con lo cual debería tenerse en cuenta, por lo menos. Respecto a las alegaciones que este grupo ha hecho respecto a plazos de obra, forma de recepción, licencias, cargas fiscales, etcétera, en las obras que se van a cometer en el poblado de Las Veigas, y partiendo siempre del posicionamiento inicial de que este grupo, el Partido Popular, pretendía que el poblado de Las Veigas se desligara del resto de elementos que forman este convenio urbanístico, pues no tengo nada que decir, porque en mi sincera opinión pensaba que era algo que se debía negociar en términos similares, independientemente de los plazos para lograr la firma final del convenio, pero que se debía negociar en términos similares para garantizar una serie de cuestiones de índole financiero, de índole de seguridad y de eliminación de incertidumbre a esos propios vecinos, pero si esta asociación de vecinos pues no ha presentado ningún tipo de alegación, entiendo que lo aceptan tal como está. Me llama también la atención que no se haya aceptado por parte del grupo de gobierno, por Endesa está claro, pero por parte del grupo de gobierno que no se haya aceptado o que no se haya incidido en sus negociaciones en incluir el hospitalillo de Endesa en este convenio, porque durante todo ese tiempo pasaron muchas cosas con el hospitalillo de Endesa, ¿no? Incluso los proyectos para convertirlos en geriátrico se han encargado, se han realizado y se han pagado con muchísima anterioridad al día de hoy, con lo cual yo creo que sería un elemento que debería figurar en este convenio y no dejarlo para que sea algo que Endesa ponga encima de la mesa en posibles negociaciones futuras o convenios futuros. En resumen, creo que incluso podríais haber utilizado las alegaciones hechas por el resto de grupos y por otras asociaciones y por particulares para mejorar la negociación con Endesa,
incluso aún echándonos la culpa, que no nos íbamos a quejar. Creo que es un convenio que sigue siendo bastante perjudicial para As Pontes, sobre todo en el ámbito de las valoraciones, en el ámbito sobre todo de ceder a recibir algunas instalaciones en el estado en el que están, y además renunciando Endesa a hacer cualquier tipo de adaptación. Y nada, y por otro lado sí que me gusta también dejar constancia de que, a pesar de la importancia que este convenio tiene para As Pontes, para su futuro, y sobre todo por los efectos no solo urbanísticos, sino fiscales y presupuestarios y de destino de fondos públicos futuros, pues para que quede constancia me llama la atención que a lo mejor otras entidades como asociaciones de empresarios o sindicatos o asociaciones vecinales no hubieran mostrado, hecho público su parecer al respecto. Ben, bueno, pouco máis que contestarche, Manolo, queda na proposta de acordo que traemos, quedan postos de manifesto o noso parecer e a nosa postura respecto das alegacións que presentache, e, polo tanto, nada máis que añadir. Xuntos por As Pontes? Despois, no segundo punto, vai haber posibilidade de presentar tamén exposición ou presentamos agora xa as alegacións a nosa defensa? Despois hai, no terceiro punto, aprobar o texto definitivo. Pero non entendo que me queres Se nos decir... vas dar posibilidade de falar no segundo punto tamén ou só agora? Non, vais a ter posibilidade de falar en todos os puntos, obviamente. Estamos tratando o tema das alegacións, neste caso Xuntos por As Pontes non presentou alegacións, pero vos dou a palabra por si queredes facer algún comentario ao respecto ou nada máis. Sí, bueno, pois Xuntos por As Pontes non presentamos alegacións porque creemos que o noso traballo era dar información aos veciños sobre o contido do convenio, publicámoslo na nosa página web. A vista das alegacións, observamos que hai dos tipos, unhas xurídicas que deben de cumplirse en todo caso e outras políticas que se deberían de negociar, creemos que en outro sentido. Solo vou dar 3 puntos. En canto ás infraestructuras de suministración e acceso aos servicios básicos, deberían de correr, en todo caso, por conta da empresa. Debería ceder os terreos en condicións adecuadas para o seu uso inmediato. Exixirlle que todos os terreos foran cedidos nas mesmas condicións que vai ceder o poboado das Veigas. En canto a Canle Cuarta, exixir tamén que siga abonando o seguro, polo menos, porque con todos estes gastos o único que está facendo o Concello é mermar as arcas municipais, en perxuízo de todos os veciños. En canto ao dereito de reversión no poboado das Veigas, está claro o ordenamento xurídico neste punto, pero este Concello debeu exixirlle máis a Endesa. O propio artigo 1474 do Código Civil di que o vendedor, Endesa, responda do comprador, o Concello, da posesión legal e pacífica da cousa vendida e dos vicios e defectos ocultos que teña. Se ven nos seguintes artigos é posible a súa negociación ampliando, disminuindo ou suprimindo esta obriga, creemos que este Concello debeu exixirlle a Endesa que efectivamente se fixera cargo do dereito de reversión e que non repercutira no Concello. Igualmente, os gastos de escrituración, notariais e de rexistro que tamén se deberían de negociar, en principio nada máis. Bueno, entendo que a vosa postura respecto das alegacións presentadas, pero nada máis. Ben, o BNG. Bo día.
A ver, antes de nada, facer mención, como xa fixemos tamén no tema no pleno onde se debatía este convenio na súa aprobación inicial, a dous aspectos, en este caso, aunque xa incidiramos nel, e un novedoso, en canto á presencia ou non do alcalde neste pleno. Nos entendemos que o alcalde debe estar presente nos plenos, en este caso as súas funcións de presidente de Diputación, pois parece que merman esas posibilidades, pero tendo en conta que por parte do Grupo de Goberno este convenio se ten calificado como o mellor da historia e como un importante feito tamén fito para as Pontes, pois sin despreciar a ninguén, pola súa valía política ao frente, en este caso, deste pleno, pois decimos que nos parecería oportuno e necesario que puidera estar tamén o alcalde, porque, ademais, entendemos que foi quen tomou parte tamén nas negociacións. Logo, debería de estar aquí, e entendemos que non hai tampouco ningún tipo de impedimento, porque a data escolleu o Grupo de Goberno Municipal e puido collela pois, nunha data onde estivera o alcalde. Tampouco había tanta urxencia. Nos preferiríamos que estivera presente aquí, xa digo, sin despreciar a ninguén, o que non se tome por aí, polo menos. Si nos gustaría tamén deixar mención de algo novedoso a respecto do pleno anterior e que a intervención da propia alcaldesa en funcións nos medios de comunicación acerca deste convenio. Se non recordo mal, saleu fai 2 días na prensa e o titular era luz verde ao convenio. Todos asumimos por reglas democráticas a maioría absoluta que ten o PSOE no Concello das Pontes, pero tamén pediríamos tamén que por reglas democráticas, e utilizando unha frase que utiliza a propia secretaria no seu informe, por un principio de decencia institucional, pois esa intervención se tivera feito a posteriori deste pleno. Nos entendemos que tampouco habría ningún problema por facelo desa maneira, e cando menos, xa digo, por respeto institucional e as outras partes que representamos tamén a veciños e a veciñas das Pontes. Dito isto, e entrando xa no que sería a proposta de resolución de alegacións, nos vamos a insistir en algo que non se insisteu por parte da representante do Grupo de Goberno na súa intervención, na súa longa intervención, e que é importante ese dato tamén no quedar. O que deu lectura á alcaldesa en funcións é a proposta do Grupo de Goberno. Polo tanto, os argumentos utilizados son argumentos do Grupo de Goberno, que non teñen por que ser coincidentes ao 100% cos argumentos xurídicos que figuran no informe elaborado pola Secretaría Municipal. Nos, como BNG, e así o dixemos tamén no pleno de aprobación inicial, fixemos rexistro das nosas alegacións coa intención de mellorar o convenio e mantendo o acordado tamén polo propio Grupo de Goberno. É dicir, nos iríamos a outro tipo de negociación, tense manifestado aquí tamén, nos o fixemos, que entendíamos que non debería de aparecer o poboado das Veigas, estaba dentro, non vamos facer unha alegación dicindo que se quite o poboado das Veigas. Pero, bueno, intentando manter a estructura do documento que se nos presentou, a nosa proposta era mellorar ese documento. E para elo presentamos 25 alegacións en total, algunhas as cláusulas que aparecían, na maior parte das cláusulas nos tiñamos algo que aportar, ou aportamos algo, en concreto das 12 cláusulas que aparecen no convenio nos fixemos alegacións a 9, deixamos fora porque non tiñamos opinión formado, porque tampouco nos parecía relevante, cláusulas onde aparecía o tema do material museístico ou onde aparecía o tema do circuito de Cars, desa cesión de terreo que xa, en principio, ten en riba del a construción dunha instalación municipal, era regularizar esa situación, ou dos terreos do campo da Festa de Sá. Aí non tiñamos moito que decir. Nos fixemos unha primeira alegación xenérica en canto ao texto, en canto á utilización do noso idioma,
Por lo tanto, en canto ao respeto tamén da legislación actual, que foi estimada, xunto con outras 3 das alegacións que fixemos. Logo, fixemos 25, estimáronse nos 4, en algo aportamos, co cal consideramos positivo xa a presentación de alegacións que fixemos. Podíamos decir que máis que 4 serían 5, porque en algunhas delas aparecen incorporacións ao texto do convenio que non estaba no texto orixinal, algunha cesión de terreos que non aparecía e agora aparece. Nos entendemos que iso pudo ser derivado de algunha das alegacións que presentamos, pero, bueno, tampouco vamos a asumir, vámonos a quedar con esas 4 estimadas e que, bueno, pues, como digo, permiten, cando menos, mellorar o texto do convenio, así se entendeu, non? E, por lo tanto, tivemos 21 alegacións desestimadas. Pero hai que decir que desas 21 alegacións que se nos desestimaron, hai 10 que concordan ca base xurídica que establece o informe de Secretaría. É dicir, por parte de Secretaría enténdese que das alegacións que presentaba o BNG hai 10 que non dependían de prosperar porque non están ou non teñen base legal. Bueno, nos discutiríamos esa base legal tamén. En algún caso, é chamativo o tema das licenzas e do pago de tributos do tema do lago, que se diga que iso non é negociable. As alegacións do BNG non falaban de negociar iso, ni moito menos, senón dunha seguridade xurídica. Se nos vamos a facer con unhas bens, cando menos garantir que esos bens cumplen con toda a legislación e que teñen o aval que deben de ter, que a licencia municipal e o pago dos seus tributos. Evidentemente, enténdese que iso non debe de ser así, pero tamén se lle pasa a responsabilidade, novamente, que xa ten o propio concelleiro de Facenda. Nós faremos seguimento, evidentemente, esa responsabilidade, como levamos facendo desde fai anos tamén, e como se puido demostrar pois, no pleno ordinario último, donde das preguntas que facíamos se deixou constancia de que existen obras de Endesa que non teñen ni licencia ou ni siquiera pagados tampouco os seus tributos. Por lo tanto, aí andaremos mirando a ver como se actúa. Como se actúa. Hai outro informe xurídico tamén en canto á capacidade ou non do Concello para prorrogar o tema do plano de desenvolvemento, que non temos capacidade porque non formábamos parte dos seus órganos. Bueno, nos entendemos que o Concello das Pontes ten capacidade de abondo para poder chegar a acordos con Endesa e dicirlle que o plano de desenvolvemento debe de continuar. Endesa foi a única que dixo que non. O resto de institucións e entidades que forman parte dese plano de desenvolvemento, a Xunta e as tres organizacións sindicais opinan que o plano de desenvolvemento debe de seguir. Endesa é a única que non. Bueno, pois que o Concello nunha negociación con Endesa poida chegar ao acordo de que Endesa siga formando parte do plano de desenvolvemento, me parece que non é unha falta de capacidade ou non ten ningún requisito xurídico por atrás. Igual que en aqueles onde se fala de si é constitucional, si estamos de acordo coa Constitución española, co dereito europeo, si vamos a obrigar a empresa a incumplir eses dereitos en canto á contratación de empresas e de man de obra local. Nós o único que fixemos foi reflectir nos textos exactamente o mesmo texto de convenios anteriores. Exactamente o mesmo texto. Si de aquela prosperou, tampouco vemos agora porque non pode prosperar. A Constitución, creo que non é necesario recordala aquí, está sin modificar, excepto nun dos seus artigos, que non afecta en este caso. Pero é a mesma Constitución que había para os convenios anteriores e para este convenio tamén. E, repito, en convenios anteriores, ese mesmo texto, exactamente o mesmo texto, estaba reflectido e foi aprobado. E non se declarou nulo por ninguén, nin se reclamou tampouco por el. Bueno, hai outras alegacións das que nos presentábamos que teñen unha motivación estrictamente política para rexeitalas, porque o informe xurídico di claramente que será a corporación que non teña que valorar, será a Endesa que non teña que aceptar, é dicir, en outros casos di incluso que non teñe ningunha influencia de tipo xurídico. Bueno, pois aí, en esas 11 alegacións, cando menos,
puido terse algún tipo de contacto desde que o BNG presentou as súas alegacións co grupo de goberno para falalas. Sería normal, non só co BNG, nos entendemos que se debería facer co resto de alegantes, incluso como ao resto de alegantes, porque polo que se pode desprender da documentación que nós temos, con algúns deles sí que se falou. Con este grupo non, polo menos, non? Non se nos deu o mesmo trato en ese caso, non? Pero, máis que tramitar un mero expediente administrativo, a cuestión política debe de estar tamén presente aí, e entendemos que o grupo de goberno o que fixo foi inhibirse da súa responsabilidade, cando menos a respecto das alegacións que presentou o BNG. Xa digo, no resto parece ser que algún tipo de acordo hai. E haino, porque aínda que son alegacións que, según o informe xurídico e segundo a proposta, se desestiman, despois incorporan texto ao convenio. Un pouco chocante. Desestimamos, pero modificamos o texto, non? Bueno, parece que hai distinto trato, dependendo de onde veñan as alegacións, e iso que en algún caso, como dio o informe da secretaria, volvendo ao texto que xa leín antes, esas alegacións que se recollen ou que modifican o texto do convenio, segundo o informe xurídico, di que as expresións que se utilizan por parte dos alegantes teñen presuntamente carácter ameazante e intimidatorio. Á vista da catadura desta solicitude e por un básico principio de decencia institucional, esta alegación debería desbotarse, debería desestimarse. Non é o argumentario do BNG, non é tampouco referido ás alegacións do BNG, son referidas a outras alegacións das que se presentaron, que foron desestimadas, pero que, como digo, incorporan texto e dan tamén algún tipo de dereito a algúns dos alegantes. Iso recóllese. Sin embargo, como digo, as 11 enmendas que se desbotan por parte do grupo de goberno a respecto do BNG, con criterio estrictamente político, non tuvemos ocasión de negocialas, falalas, cando menos ter algunha conversa para poder falar delas. É certo, podíamoslo ter feito na comisión que fixemos o luns, despois de ano e medio de ter presentadas as alegacións. Tempo houbo, se non se quixo facer, é igual. Nos entendíamos que melloran o convenio. Melloran onde? Pois na parte do chamado polígono de Portorroibo. É certo, só jodería que o Concello non conocer a cualificación urbanística dos terreos que vai aceptar, e que iso xa sería o último que podería pasar. Pero, bueno, falemos con propiedade. Non vamos a aceptar un polígono industrial. Vamos a aceptar unhos terreos que vai haber que recualificar, que vai haber que facer proxectos e que veremos a ver con que nos quedamos, se se pode desenvolver ou non se pode desenvolver. Non sei se iso entra dentro da valoración. Vamos a ter terreo industrial, sí ou non aí? E canto vamos a ter? Canto nos vai a costar? Iso tampouco figura en ningún sitio. Non aparece ese tipo de valoración. Por certo, vamos a ter, como di o texto do convenio tamén, que aguantar a carga xurídica do que hai xa ali. É dicir, ali hai empresas instaladas. Hai unha empresa instalada, que hasta onde nós sabemos, polo menos, non ten licencia municipal. E está instalada ali, está desenvolvendo a súa actividade ali. Vai a ter que o Concello manter esa actividade, manter esas condicións. Ten que deixarlle esa instalación a esa empresa. Polo que di o texto do convenio, sí. Co cal estamos collendo cargas tamén. Cargas. Bueno, nós intentábamos milloralo en ese sentido. Que non é negociable, que non ten que facer e demais. Bueno, pois, se non é negociable, non sei o que facemos. Pedirlle a Endesa que seña Endesa quen entregue chave en man o polígono está dentro das capacidades do Concello ou non? Nos entendemos que sí. Hai algo que xurídicamente o impida ao Concello? Nos entendemos que non, e nos informes xurídicos tampouco se reflicte. É un problema de negociación, claro. Un problema de quen negocia, polo tanto. Iso hai no que reconocer tamén. Igual que no tema da adaptación da central, sí, correcto, despois de ano e medio hai unha novidade que Endesa decide levar o proxecto adiante. Pois parécenos perfecto e así o temos tamén xa manifestado, era noso interés tamén que iso fose para adiante. Pero, bueno, aí é onde aparece de novo a desestimación por consideracións políticas dos textos que aparecen en convenios anteriores, a respecto da contratación de man de obra local e demais. Bueno,
aí está, que xustifique que non deba de xustificar. Non? Ou o tema da cesión de terreos mineiros, como xa temos manifestados tamén aí, nos presentábamos dúas alegacións, unha era referida aos tributos do lago e á licencia do lago, que, bueno, dice que non, pero nós entendemos que podría figurar perfectamente o texto, tampouco habría ningún problema. Non? E despois, a parte tamén de ter en conta que podía haber outras cesións, cando menos fixose o traballo que non estaba feito no pleno da aprobación inicial, que era comprobar os convenios anteriores e saber se había cesións todavía sin facer ou non. Bueno, pois Endesa mandou o seu informe dicindo que no ano 97, no ano 2000, que había unhas cesións que non se fixeron. Por qué? Porque non se fixo esa escombreira interior. Bueno, pois se non se fixeron estaban sin cumplir os acordos. Habría que miralo tamén. Pero o curioso é que teñamos un informe de Endesa. É Endesa quen lle di ao Concello que está cumprido e non está cumprido. Sin embargo, non hai ningún informe do Concello que analice os convenios e que diga onde se cumpre ou onde non se cumpre. É dicir, fiámonos da outra parte que negocia con nós, que evidentemente mirará o seu interés, porque por moito que queira manifestar Endesa, importas evidentemente máis o seu propio interés que o interés dos veciños e vecinas das Pontes, por moito que queira escribir e por moito que se queira manifestar. Non? E non faría falta telo que discutir aquí, ou eso espero, que non é necesario discutilo aquí. Non? Ao final aparece unha nova cesión por aí, donde están as rotopalas. Non estaba no convenio inicial. Aparece esa nova cesión. Non nos importa que é debida. A nos parecenos interesante esa nova cesión aí, esa incorporación que aparece aí. Non? Pero o texto, sin embargo, mantense. Cal será o interés por parte de Endesa en manter un texto que ela mesma di que non ten sentido, porque as cesións xa están cumpridas. Se as cesións están cumpridas, por que temos que manter un texto que diga que as cesións están cumpridas? Cal sería o problema eliminalo? Nos non vemos cal é o problema. E a Secretaría, no seu informe, tampouco o ve, porque di que non ten consecuencias xurídicas. Por lo tanto, debo de valoralo a corporación, e esa parte que goberna teno valorado e desestimas tamén. Non? Bueno, na parte do Canle 4, aí, pois, estímasenos, pero son de tipo formal. Non lle chamo Canle 4, o sea, non lle chamo canal en desuso, chamolle zona de equipamentos do Canle 4, vale? Home, tampouco nos alivia moito eso. A nós o que máis nos importa é o que se vai a coller aí. E que, como xa se dixo antes, fainos coincidir a organizacións políticas que estamos ideolóxicamente en extremos opostos. E coincidimos. Hai 3 alegacións en ese sentido que coinciden. A que presenta Amigos das Pontes, a que presenta o Partido Popular e a que presenta o BNG Asambleas Abertas. Por algo será. E o curioso de todo é que esa infraestructura, no primeiro pleno, resulta que era, bueno, pouco menos que o grande alicente do convenio. Esa infraestructura iba a ter usos de tipo industrial, creo que se falaba da plantación de cogumelos e algo así, non? Pero que incluso se podía ampliar máis, non? Que se lleve moito futuro a ese tipo de instalación e que, polo tanto, incluso se valoraba económicamente dunha forma bastante amplia tamén. Non? Pero ahora resulta que non é algo que quixéramos realmente, que estamos obrigados a collelo. Ahora, cando se informa as alegacións, di, non, é que non che queda máis remedio que collelo. Non é unha cuestión de gusto, se o quero ou non quero, non. Estás obrigado por lei a collelo. Bueno, pois entonces hai algo que non cadra, o argumentario inicial e este de aquí. Non? Alguén non estaba dicindo as cousas con claridade, porque ese argumento non saíu en ningún momento no primeiro pleno da aprobación inicial do convenio. Non? Bueno, pois se estamos obligados, tamén podemos, como di o informe xurídico, pois rexeitar esa cesión. Home, nós entendemos que incluso podríamos quedarnos ca parte de arriba e non querer a parte de abaixo. Se a outra parte está de acordo, pois ponémonos de acordo e non queremos, xa está. E se legalmente non queda máis remedio e temos que collelo todo, pois non collemos nada. Para que? En que influye eso? As zonas do Canle 4 son de uso público ou non son de uso público? Non ten feito xa investimentos o Concello en esas zonas?
cal é entonces a necesidade de collela? Sabendo que vamos a coller un morto grande, todo o canle 4, todo o tubo que está por aí en desuso e que terá problemas. E que a propia Endesa xa che di, sí, teño póliza de seguro, pero no momento en que te quedes con ela, esa póliza de seguro córtase. Encárgate ti da seguridade. Non? Eu creo que vos estades equivocando aí e que vos debería de facer reflexionar, como digo, que en 3 das alegacións que se presentan por parte de organizacións políticas moi distanciadas se coincidan nelo. Deberíades de reflexionar. Ao mesmo tempo que deberíades de reflexionar a intención de Endesa tamén de desfacerse de todo elo. Non sei se o Código Civil ou quen é o que nos obriga a coller eso. Nós non entendemos aí a legislación. Non a entendemos. Desde logo, nos non optaríamos por esa infraestructura, que era o que máis nos preocupaba de aí. A respecto das outras alegacións no Poblado das Veigas, todo o que aparecía do Poblado das Veigas non era onde máis alegábamos, aí levábamos 8 alegacións, das cales se nos desestiman todas elas, non? 2 con un claro contido o razonamento de tipo político, non? A propia secretaria di, non, home, se lle queredes exixir a Endesa